Son as 5. Última hora, Radio Galega. Pois vai ser a nosa compañera Raquel López que nos achegue as novas de interese a esta hora. Raquel, adiante. Hola, Pepe. O Comité de Folga de Xustiza acusa o presidente da Xunta de mentir e de tentar desgastar os funcionarios negándose a negociar. Os sindicatos aseguran que o goberno galego está falseando datos e pechando calquera opción ao diálogo ao negarse a acudir o vindeiro martes a unha reunión proposta pola presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais. Nesta terceira xornada de paro, a folga foi secundada de media polo 90% dos traballadores. A Xunta rebaixa a cifra ao 38%. Manuel Díaz afirma que están dispostos a chegar ata o final. Nosotros vamos a insistir en nuestro mensaje de negociación, de transparencia y de que estamos dispuestos, con la verdad por delante, a negociar lo que haga falta. Son ellos los que tienen que mostrar una voluntad que no están demostrando. Para a semana que ven hai convocadas concentracións diarias ás portas dos xulgados e manifestacións en todas as cidades o vindeiro xoves. E saiban que o goberno deulle hoxe luz verde á norma que permitirá rescatar desde o 2025 as achegas realizadas nos plans de pensións cando se fagan 10 anos desas aportacións. Ata agora a lei só permitía recuperar de xeito íntegro ou parcial as achegas aos plans de pensións por xubilación, falecemento, doenza ou por situacións de paro de longa duración e desafiuzamento. Con esta nova normativa, unha persoa que investise no 2015 nun plan de pensións poderá recuperar todo ou parte do diñeiro a partir do 2025. As achegas realizadas no 2016 deberán esperar ata 2026 e así sucesivamente. O goberno destaca a posibilidade de recuperar os cartos e a baixada das comisións por posuir este tipo de plans como instrumentos para aumentar que máis persoas os formalicen no futuro. E o Consello de Ministros aprobaba tamén hoxe o proxecto de lei co que propón ampliar os delitos penados con prisión permanente revisable e introduce 5 novos supostos. O ministro de Xustiza, Rafael Catalá, xustificou esta decisión porque existe unha demanda social. Estes 5 novos delitos son asasinato tras un secuestro, asasinato con obstrucción da recuperación do cadáver, violación en serie, violación ao menor e mortes en incendios. Rafael Catalá asegura que o goberno non está lexislando en quente con esta decisión, senón que corresponde a unha demanda social. Hemos considerado que convendría no solamente defender la prisión permanente revisable en los términos que se aprobaron en 2015, sino también avanzar y atender la demanda social y la experiencia acreditada en el ámbito nacional y también en el derecho internacional. Cando foi aprobada no 2015, a prisión permanente revisable só se aplicaba en 8 supostos, entre eles asasinatos terroristas ou asasinatos nun delito contra a liberdade sexual. E saiban que 2 bebés de menos dun ano faleceron hoxe no incendio nunha vivenda na localidade valenciana de Ontillent. Cando chegaron os bombeiros, o lume estaba xa moi extendido e non puideron evitar que a casa quedara completamente destruída. Ata o de agora non se coñecen as causas que puideron provocar o incendio. 5:03, tempo dos deportes. Iván Calaza, boas tardes. Que tal? Moi boas tardes. Hoxe con varias citas no Polideportivo Galego, no baloncesto, na Lep Bouro, ás 9:15 o Básquet Coruña que visita a cancha do Valladolid, ás 9 quedan os encontros do Breogán que visita a pista do Cáceres e o Cobo Ourense que recibe o Oviedo. Tamén é cita no balonmán feminino na primeira división, o Guardés ás 9 da noite recibe o Mávila Calzada. E antes de rematar, imos co tempo. Agardamos unha tarde de chubascos illados e ocasionais con ceos parcialmente cubertos. A cota de neve estará alrededor dos 1100 metros. Co avance da xornada irá descendendo, o vento soprará de compoñente norte. As temperaturas mínimas experimentaron un moderado ascenso, chegando aos 3 graus en Lugo, mentres que as máximas quedaron sen cambios significativos, acadando 15 graus en Ourense. É todo, Cristina. Grazas, Raquel. Pois aquí comeza a segunda parte da tarde. Estamos en Verín, isto é algo que xa lles levamos contando ao longo desta xornada na Radio Galega, e hai unha hora aproximadamente pois comentábamosles que estamos na Praza García Barbón, no centro da vila, 9 graus de temperatura, aínda que a sensación térmica é dun chisco menos, e xa hai máis ambiente, porque aló ás 4 da tarde notábase que era a hora do retiro, pero xa, sobre todo, xente moi nova, Bituco, sí, que están todos disfrazados, obviamente. Sí, todo o mundo disfrazado. Acabo de ver antes a John Nieve pasar por aí. Anda, que oportuno o disfraz para esta temperatura. Sí. Moito, como se di,
hai animal de peluche, verdade? Tamén, sí, Isto sí. tamén é un disfraz que nos ven moi ben para estas temperaturas. Claro. Ten moito éxito aquí en Verín sempre. E moito unicornio, parece que é o disfraz deste ano. Temos aquí unha chica, a dúas, de moi chulos os disfraces de unicornio. Chao. Ata logo. Bueno, pois temos 2 horas por diante aquí na tarde. Estades escoitando de fondo o son que normalmente é a banda sonora dos Entroidos de Verín, o son da charanga. Este é un son do xe mesmo, aquí en Verín, da charanga, bituco, Los Támega, que estivemos con eles ao longo desta mañá estiveron amenizando a xornada. Bueno, seguramente algúns os estaría espertando despois da festa de onte. Onte foi xoves de comadres, polo tanto, a noite de onte foi unha das máis grandes, das máis esperadas en Verín, non só pola xente de aquí, senón a moitísima xente de fora que cada ano decide non faltar a esta cita. Decide, ás veces, facelo no xoves de comadres, outras veces, pois, martes de entroido ou nesta fin de semana, pero o xoves de comadres parece que ten especial éxito, sobre todo entre a xuventude que ven sair. Hoxe imos contarlles o que queda por diante, porque isto acaba de comezar, nada máis, non? Hai varias actividades que xa se celebraron, pero hai outras moitas que están por vir, e para iso, pois, voulles ir presentando os convidados que xa están connosco. Por certo, estamos emitindo en streaming, é dicir, que non só nos poden escoitar, senón que nos poden ver a través da canle de YouTube da tarde. En calquera momento destas 2 horas de programa dende Verín, se ides a canle de YouTube da tarde, buscades a tarde Radio Galega en YouTube, aí podedes vernos en directo. Igual nos están escoitando, quen sabe, xente de Verín que está fora, que ten morriña de non poder vir este ano o entroido, pois mira, un cachiño de entroido que lles mandamos para que poidan ver esta tarde dende aquí. Hoxe acompáñanos para comezar o programa o alcalde de Verín, Gerardo Seoane. Moi boas tardes, señor Seoane. Gerardo. Gerardo. Máis familiar. Pensei que me equivocara, claro, pero estaba me dicindo que lle chamara Gerardo. Gerardo, contenos porque, vostede xa levan uns cantos días de festa, Estamos agora nun momento que debe estar a xente empezando a cansarse, pero que aínda por outra banda queda moito por vivir. É unha boa definición. O sea, o carnaval é unha época moi señalada. Siempre se prepara con muchísima antelación, incluso antes de Navidades ya se empiezan a preparar disfraces, a partir de Navidades da Noite Rei se empezan os cigarros a entrenar, e unha cosa que se vive desde hai muchísimos anos con unha intensidade que marca a nosa propia personalidade, non? Culminan estes días, que son os xobres de compadres, os xobres de comadres, que foi ayer, e agora veñen o que son os propio carnaval, como en todos os sitios. Que tal estivo o xoves de comadres? Pois o xoves de comadres, como todos os anos, pois hai unha afluencia masiva de público, quizá demasiada. Ayer isto estaba abarrotado a pesar das inclemencias do tempo. Eu calculo que habría pois unhas 6-7 mil personas nesta plaza, que son moitas personas. Bueno, chama a atención que o propio alcalde diga quizáis demasiada. Isto é algo que hai xente que lle critica este día en Verín, non? Di, o xoves de comadres demasiada xente xa en Verín. E que fuxe o mellor un pouco disto. É difícil que se escape, porque o que se busca é unha cousa que non hai noutro sitio. Entonces é moi difícil escapar. O que nos intentamos é generar outros días de chamar a atención, onde a xente poda saber o que é o Carnaval de Verín sin ter que meterse neste follón tan intenso como é o xobre de comadres, que máis ben transformouse nunha festa con un botellón un pouco fora de punto, pero perdeu a esencia do que eran as traxes das comadres e todas as actividades propias das comadres, que baixaban a Plaza Baixar dunha forma desinteresada, ya está, digamos, dun xeito inocente, por decirlo de alguna forma, inocente entre comillas, non? Ahora non, a gran abundancia de público que ven de fora, pois marcou moito o carácter desta festa e perdeuse bastante. Bueno, ainda así creo que os restaurantes na noite como a de onte acaparannos as mulleres de Verín. Os restaurantes están cheos. Pero de mulleres de Verín, non? As de fora non deben ter moito... De fora tamén, pero
Os restaurantes están cheos, pero, sin embargo, os bares non funcionan. Non funcionan? Non. Os bares de aquí que hai na plaza, pois queixanse precisamente porque a xente que ven de fora, pois os autobuses veñen cargados de botellas e van a repoñer outra vez botellas aos autobuses. Eso pasa aquí, pasa na festa de historia, pasa na festa do boi, pasa en tal. Veño chamando moita atención sobre ese tema. Afortunadamente, só é un día, que foi onte, e o resto xa é unha cousa normal e a xente pode ir a funcionar. Esa carga de personal, non lle vou dicir que sea indeseable, pero tampouco é deseable. E sinto moito falar claro. A que non lle guste, pois xa sabe o que ten que facer. Levo así varios anos. Non é deseable por a conducta que trai. Non dá nada, non aporta nada. O único que ven é parasitar unha festa que de outra maneira funcionaría muchísimo mellor. Isto todo non consigue desmerecer a festa. Non consigue desmerecer a festa, pero sí hai que poñer un punto de chamada de atención. Xa levo varios anos cas autoridades de todo tipo de que isto, tanto Verín como Ribadavia, como Xinzo, como Celanova, teñen que poñer coto a estes personajes que, utilizando unha palabra moi galega, escarallan todas as festas. Claro, pero tamén, por outra banda, que facer, non? Porque prohibir a entrada a xente... Non é un momento de poñer solucións. Nós temos varias solucións, pero non somos nosos que temos que poñer a solución. O que estamos facendo neste momento é chamar unha chamada de atención. Unha chamada de atención nun problema que non só é de Verín, é un problema que pasa en todas as festas das grandes vilas e que se debe única e exclusivamente a 2 ou 3 personas. Entonces, con nombres e apellidos. O ano pasado intentei dunha maneira, este ano non fixen absolutamente nada, visto que o ano pasado non tuve prácticamente éxito, decidimos por outra vía, pero non cabe duda de que eses 2-3 personajes, por un lucro misérrimo, porque é unha merda o que ganan, falando claro, están escarallando todas as festas de todos os pueblos. Esa non é unha cuestión de orden público, é unha cuestión, porque non pasa nada, porque hai moita provincia, é unha cuestión de calidad, por decirlo de alguna forma. É unha cuestión de que a libertad dun xoven por ir a unha festa e beber, que está moi ben, non é o chegar a acaparar todo, poñerse a beber na calle e deixar todo isto feito un desastre e impedir o que é o verdadeiro sentido da festa. E non che estou falando só, como dixen antes, de comadres en Verín, estou falando da festa de historia. Outras multitudinarias. Exacto. O que pasa é que, claro, isto ao mesmo tempo, señor alcalde, eu entendo moi ben que vostede reivindique isto, pero claro, falalo pode funcionar como un arma de dobre fío, porque pode haber xente que diga, ui, pois que medo ir a Verín, ou non que medo exactamente, pero que non apetece, non? Con isto que conta o alcalde. Perfecto. Eso que me interesaría que si fora. Pero, bueno, haberá outra moita xente que paga a pena que veña, non? Pois a xente que paga a pena que veña sabe que ten a porta aberta. Incluso invitamos. Pero a xente que non é deseable, non che estou dando que sea indeseable. Si, o que pasa é que igual eses indeseables non son os que pillan a mensaxe. Bueno, estarán dormindo estas horas. Que por iso digo, igual a mensaxe equivocada vai para outros. Bueno, de todos os xeitos eu entendo que quere vostede dicir tamén que unha cousa é os xoves de comadres e vostedes tamén queren reivindicar que a xente veña, a xente que quere vivilo entroido, que veña tamén outros días, non? Que existen outros días aquí en Verín. Esa foi a nosa idea neste momento, que era o Domingo de Corredoiro, que era unha cousa máis local, pois este ano tuvo un éxito xa moi distinto e participan todos, desde nenos, pais, abuelos e todo o mundo, cousa que antes non pasaba. Agora, os xobres de comadres, que era para as nosas comadres unhos vestidos das mil maravillas, gastándose unha pasta, non os biches por aquí. E son unha realidad como un piano, pode haber dous ou tres grupos, os outros non viñeron. Agora, a partir de hoxe, pois é unha cousa normal. O sea, hoxe é un día bo, mañá sí que pode haber xente de fin de semana, pois está moi ben, o domingo prácticamente nada, o lunes é local, e o martes é un Gerardo, antes que estábamos falando fora de micro, non, de que nós, por exemplo, dormimos non en Verín, porque foi a última hora cando collimos a praza hoteleira, non había para esta noite pasada, non? Isto de quedarse en prazas
É todo o entroido ou só é a noite de marras de comadres? É todo o ano, non nos temos... Bueno, entón iso é bo, non? Iso quere decir que hai xente o resto dos días tamén. Non me temos. Que non teñen prazas hoteleiras, é o que quere dicir. Non temos plazas hoteleiras, temos moi pouquiñas. O sea, Pois aquí meten 6.000 personas, na noite de... Eses non viñeron a dormir. Nós non temos hoteles, non hai hoteles, máis cercanos están en Chaves. Hai a tradición do hotel de carretera antigo, que entonces ahora xa está obsoleto, xa non ten estas pensións que hai. Si hai 4 ou 5 aquí en Merín no centro, que son pequeniños, pues, o Lugano, o Cigarrón, están preparando outro, pero vamos, que sormen moi poquinha xente, tes o parador arriba con 12 plazas, bueno, son cousas que non ten sentido. Hai pouquiño. Bueno, estaba aquí eu creo, se me permite, Gerardo, eu quería empezar falando co alcalde, non? Pero temos tamén na mesa a outros 2 membros da corporación, e así xa opinamos todos un pouquiño. Así que saudamos a Emilia Somoza, que é a concelleira de Cultura e Festexos. Moi boas, Emilia. Boas tardes. E tamén está connosco Diego Lourenzo, que é o teniente alcalde. Moi boas tardes, Diego. Que, bueno, eu polo xesto xa había que suscribían o que está dicindo o alcalde, non? Sí. Este é máis novo, gusta o botellón. Bueno, hai discrepancias en torno ao goberno neste tema? Gravísimas. Sí. Eu, bueno, non creo que sexa tanto, non, como as discrepancias, lóxicamente, do goberno non son tantas como pinta o alcalde, pero, bueno, como estamos no entroido tamén se pode prestar un pouco a comedia. Eu sí que, efectivamente, suscribo o que di, neste caso, Gerardo, no que ten a ver ca masificación de xente, e, bueno, eu sí que considero que, como ben decía o alcalde, as portas están abertas para quen queira vir facer festa, quen queira empaparse desa emoción que é o entroido de Verín, e esas están abertas, as outras, lóxicamente. En canto, isto xa un pouco para os tres, non? En canto da oferta hoteleira, estamos falando, a ver, dunha época que é moi forte para Verín, o entroido, e que queda escasa esa oferta para acoller a cantidade de xente que ven. Pero o resto do ano Verín, a ver, ten outras moitos encantos, non? E ten, pois, por exemplo, a tradición das augas, bueno, Verín sempre foi así un sitio visitado, non? Non sei se poñerlle o cualificativo de turístico, pero sí visitado. Que pasa para que non haxa esa oferta hoteleira para todo o ano? A fama queda, pero a realidade é outra. O sea, sempre se fala das aguas de Verín e non sei que, as aguas de Verín son as que se embotellan e que van nun camión para fora, e que ven moi pouquiña xente. O ano pasado, já hai 2 anos, empezamos abrindo Fontenova outra vez ao público. O ano pasado foi Calderiñas, este ano vai tocar unha voltiña un pouco a Sousas e un pouco a Fontenova. Entón, bueno, estamos recibindo nese mes, dando aquel servicio que se daba a principios de siglo, de con unha señora que che dá botelliña de auga para que tú bebas e todo eso, pero, bueno, chegas a un público de 8 o 10.000 personas nun mes. Ese público que ven é turístico, non é un público que ven a curarse como viñan a principios, que botaba 15 días. Entonces, hai que había hoteles, pues, como Hotel Salgado, Hotel Aurora, Hotel das Naciones, Hotel das Hermanas, hoteles importantes, Hotel de Cabreiroa, que ainda sigue por aí, e algún máis que se me olvida. Eso xa pasou a historia. O sea, cando se utilizaban as aguas como unha medicina. O Aurora, agora que mencionou, lembro eu, porque antes, cando pasaba a estrada xeral por aquí, bueno, sigue pasando, pero antes da autovía, que pasabas por Verín, pois tamén quedaba aí, non? Claro, diso tamén acaba influindo tamén o tema da autovía. Comunícate máis rápido con outros lugares, pero Verín xa non é un lugar tan de paso, non? Como era hai anos. A vida cambia. Claro. O sea, a maioría dos hoteles iban a Alemania, viñan, traían un diñeriño, un hotel de carretera. Ou ibas ao banco, un hotel de carretera. O Hotel Aurora un pouco máis antigo, non? Que é unha cousa intermedia entre ese hotel de carretera e aqueles hoteles de balneario. Eso xa pasou, hai que entender que xa pasou. Que intentamos nós? Outro tipo de atractivos. O sea, o Carnaval é unha fecha onde se iban moita xente a ver. Pero xa temos máis. Temos unha feira do viño que ten tanta xente como o propio Carnaval, máis ou menos. Estamos generando unha serie de actividades, tanto nos balnearios como nas actividades culturales, museos, exposicións, actuacións moi importantes no auditorio, que xa volven a traer outra vez todos os fines de semana, pois, unha serie de personas, non? Isto todo é relativamente novo, que son 2 anos e medio, 3 anos os que levamos nós. Antes eso non existía, estes balnearios estaban cerrados. Unha vez que se genere a demanda dese hotel, a iniciativa privada pois decidirá. O sea, nós evidentemente vamos a poner todo encima da mesa, como era no caso de Caldeliñas, pois sí, xa generar un espacio onde se poda facer un hotel.
para quen lle interese, nós non vamos a facer hoteles como a Xunta de Galicia. Entonces, é a iniciativa privada a que ten que ver, botar os seus números. Que hai negocio. Que hai negocio. Para eso nós temos que ser suficientemente atractivos e generar as circunstancias para que eso se produzca. En eso no que estamos dentro dos medios que temos. O sea, que nós non temos aí unha varita mágica e dice, veña, mañá, todos os lunes aquí 10.000 personas, e os martes 15 e os 20, e que queden a dormir, eso non pode ser. Entonces, cada temporada intentamos facer algo. Pois tes o Carnaval, tes o Lázaro, que xa é multitudinario, volveuse a recuperar ca Feira do Libro, ca Feira de Artesanía, co Museo, ca Feira de Agricultura, volves a ter na primavera o que é a Feira de Produtos Locales de primavera. No Brao temos a Feira do Viño, en outoño temos a Feira do Outoño, intercalado entre cada iso, pues, as distintas actuacións pues, musicales, obras de teatro, festival de cine, festival de cortos. Son muchísimas actividades que intentamos facer atractivo o noso país, o sea, o noso pueblo, a xente, pero ainda falta moito. Actualmente Verín cantos habitantes ten? Faltan uns pouquiños pos 14.000. Tiñamos unha dúbida porque onte, como estivemos en Chaves, cantos ten Chaves? 26.000 o núcleo, 40.000 o entorno. Sen embargo, bueno, vese que en extensión é grande, pero hai un... Verín ten así, digo nós como visitantes, non? Un aspecto máis de pequena cidade. Sí, é moito máis verdade? pequeno. Sendo máis pequeno, pero máis aspecto de cidade, aínda que logo en servizos pois tamén Chaves teña moitísimos, non? Ou igual máis. Pero... Bueno, tanto unha como a outra non foron precisamente programadas para crecer, non? O sea, son cidades espontáneas que se vai crecendo en según a época, non? O sea, que cando nos anos 70, 60, pues creceu en línea, en Chaves, cos retornados e todo eso, pues creceu hacia o norte, pues son auténticas barbaridades. Mais disperso todo así, sí. Non son cidades diseñadas con un crecimiento que, digamos, vamos a pensar, vamos a facer isto. Ahora intentarlle meter mao, pero... Claro. Bueno, falaba eu de Chaves, que é a cidade fronteiriza en Portugal, pois porque isto xa é algo que seguramente os nosos ointes saben, dende hai anos pois levan funcionando moitos servizos Verín e Chaves como eurocidade, non? Compartindo pois moitas cousas, porque o mellor ás veces pois claro, hai esa raia e esa fronteira, pero ao final están ao lado. É absurdo mellor ir a certos sitios lonxe cando tes o outro lado da raia. Bueno, a fronteira é unha cousa artificial. Claro. O sea, o natural é que non houbera fronteira. O sea, ten desde 1200 que empezou a formación de Portugal, foi cando empezou o problema da raia seca, como decirlo así desta maneira. Que intenta a Eurocidade? A Eurocidade é un organismo, unha personalidade jurídica propia, que se rige por a lei española, porque está sede en España. Entonces ten 4 objetivos estratégicos. Son o turismo en conxunto, Visit Chaves Verín, un destino dos países basado precisamente no tema termal, donde Chaves vai moi por dediante de nós. Despois temos o tema comercial, que non está funcionando, o tema de medio ambiente, que tampouco está funcionando, e bueno, ahora mismo estamos redefinindo o que son os objetivos estratégicos, sobre todo para enfocar os problemas que sí que non son comunes. O sea, o envellecemento da población é común, a diáspora da xuventude é común, a posta en valor dos propios produtos autóctonos non se está facendo ben, nin se consigue, máis que cousas anecdóticas. A implantación de novas industrias non hai ninguna posibilidade, máis neste momento que en Chaves o terreno, por exemplo, industrial vale €1 e nós temos 50 e tantos. O sea, hai 50 historias que temos que empezar a redefinir de novo. A Eurocidade actúa de puente entre esta agrupación con Europa e suscríbese nas distintas líneas que ten de axuda a Europa, pero con un handicap para España, para a parte española moi tremendo, non? Mientras que Portugal ainda está por debaixo do umbral de convergencia, o seu acceso a distintos fondos é moito máis amplio que a nós. O sea, nós temos acceso a cousas intangibles, non podemos diñeiro para unha obra porque non nos van a dar, pero sin embargo si podes pedir diñeiro para a cría de non sei que, ou estudio tal, que sí que cho dan. É dicir, chegou tarde. Entonces hai que revolver a redefinir, en eso estamos agora con Nuno, que é o novo alcalde de Chaves, iniciando unha redefinición do que é o propio organismo, que sí, que ten moitas posibilidades, pero tamén
ten unha historia boa, pero non a máis adecuada, desde o noso punto de vista. Bueno, estamos falando un poquinho de todo, non? De todas as cuestións, pero gustaríame de novo volver ao inicio desta charla que era o Entroido, que é o que nos trae aquí, e sobre todo para a xente que nos está escoitando de toda Galicia, contarlles o que aínda queda por vivir de Entroido aquí en Verín. Hoxe mesmo, Emilia, hai actividades esta mesma tarde. Hoxe temos un día que está collendo tamén moito auge, que Eu non sei vostede, pero eu xa noto máis calor que antes, ou non? Ou será que estamos aquí todos xuntiños? A mellor tamén uns con outros vamos quitando o frío. Dando calor, A mí só me queda na nariz. Pois dicíache que hoxe temos o Venres de Compadreo, que é un día que gusta moito, porque vai haber unha especie de procesión pola calle con os carros que van repartindo licor café e bica, e despois vamos a rematar na plaza. Isto que hora é? Isto a partir das 7 da tarde. Ah, mira, xusto cando nos rematamos. Xustiño. Quédanos ben. Despois vamos hasta o pabellón, a calle do pabellón, e ali temos uns porcos ao espeto, quentiños, con pan e viño, que polo módico precio de 2 euros se pode cenar. Que ben. Eso para hoxe. Para hoxe Venres de Compadreo. Despois, esta fin de semana. Despois, mañá, pues, temos o bautizo do cigarrón ás 5 da tarde, que tamén é moi emotivo porque é a xente que se viste a primeira vez de cigarrón. Entonces, e fanlles unha ceremonia especial. Fanlles unha ceremonia. Despois, pues, xa un fin de semana de festa, de verbena e de festa de tarde, porque, como decía antes o alcalde, o que pretendemos é que o Entroido sea familiar, que non sea un Entroido que se desarrolle solo por a noite, porque a noite sale o que quere, pero de día hai que ter algo para que salgan todos, claro. Os maiores e os máis pequenos e os abuelos. E despois outro día moi grande, o domingo, porque temos un desfile, que a ver se non lo deixa o tempo. A ver, porque hoxe, mire que amenceu chovendo, estivo toda a mañá así moi húmido, pero agora vai sol, Antes de vir estuve mirando o tempo, moi atenta, e vai haber de todo. Bueno. Así que temos que estar expectantes. Con que non sexa chuvia continua xa nos conformamos, non? Sí, porque senón para os cigarros é un problema, para que salgan, para correr polos traxes, e despois, porque as comparsas gastanse un diñeiral en facer os traxes, hai 40 apuntadas, así que vai a durar bastante. Un bon rato. Que percorrido adoita facer o desfile do domingo? Pois, vamos a ver, baixando da gasolinera, así, bueno, vou a decir para toda a xente que a altura do San Roque hasta a plaza. Eu que sei, serán 2 kilómetros. Mais ou menos. Sí, por aí, sí. 2 kilómetros. E adoita durar bastante, claro. Sí, porque as comparsas son moi grandes. Entonces, claro, cada un quere o seu minutiño de gloria, a coreografía que traen, ou a pantomima, ou que sea, e hai que darllos a todos. E ven a este desfile, ven xente de outros sitios, ou solo de Verín? Sí, ven xente de outros sitios, pero casi, da comarca, non de moi leixos. Claro. Bueno, poden vir o mellor de espectadores, pero que son disfrazados, esos máis ben os daqui, non? Os daqui, sí, pero de espectadores de todos os sitios. Claro, son tantas citas, porque logo tamén teñen o martes de Entroido. Martes de Entroido. Que tamén hai outro desfile, porque... O mismo repetimos, para que haxa oportunidade para todos. Nos estiveramos un martes aquí de Entroido no desfile, precisamente, hai un par de anos, creo que fora, non? E despois, a partir do mércores, digamos que se calma a cousa xa máis ou menos. Aquí como a Cuaresma, hasta que chega o Lázaro, porque despois aí empezamos outra vez. O Lázaro cando é? Pois 40 días despois de... 30 despois do Lázaro mércores. Ramos en Pascuas estamos. Despois do miércoles de ceniza, e aí volvemos a empezar outra vez. Bueno, eu sempre o digo, non? Que realmente para os verinenses o ano comeza despois do Entroido, non? Non nos plantexamos os obxectivos para 1 de xaneiro, nos plantexamos os obxectivos a partir do mércores de cinza. Claro, e empezas a pensar xa no Entroido do ano seguinte tamén. Casi. Claro, sí. Bueno, a verdade é que Emilia decía que unha cousa moi bonita que búscase que o Entroido poidan gozar toda a familia, os nenos, a xente maior. Verín sempre tivo fama de que todo o mundo vive moito o Entroido, de que todos se disfrazan, de que todos forman parte de algo, iso é habitual, non? O domingo eu presentei unha cousa moi curiosa, que, bueno, o típico que sale o papá, a mamá, meniño, meniña, e os meniños non queren salirse dos caballitos. Entonces o papá empeza a enfadar, que hai que marchar para casa, os meniños tiran para atrás que non queren, e ves o papá vestido de Mickey Mouse, todo enfadado, con as mãos amarillas e os zapatos amarillos, facéndole así aos nenos. Ese que che chama a atención. Claro. Bueno, a verdade é que
Bueno, vamos pedir un poquinho de silencio porque senón non nos escoitamos aquí. A verdade é que é bonito ver as familias completas gozando do Entroido e sobre todo xente maior. A min é o que particularmente me gusta ver a xente maior disfrazada. Se non é disfrazada pois cun complemento, unha perruca, un algo. E iso é moi habitual aquí, non? Non se ten vergonza. Non, non hai pudor. Hoxe mesmo, pois mira, un día así, un pouco de, polo menos unha maña de descanso, pois nos paseábamos por Verín e ata as persoas que traballaban na caixa do supermercado ían disfrazadas, non? Son cousas que o mellor só ves en localidades como esta, non? Si o fai incluso os colegios, cando se está aproximando, cada día os nenos van levando unha cousa distinta, que si un zapato de un color, que si unha corbata, que si unha peluca, e cando termina ten un disfraz completo. Claro. Todos ao final os meniños xa van desde pequeniños. Sí, sí. Bueno, por certo que hoxe Diego ven cun traxe fantástico, o tenente alcalde. O Diego hoxe colleu o que tiña por casa e puxo da época na que se viña a Cabreiroá, verdade? Efectivamente, para reivindicar esa volta tipo Telvidago, non? Exacto, esa para época. reivindicar outra vez esa volta ás augas tan maravillosas que temos en Verín. E chegaches en bicicleta, claro. Bueno, todo kit completo. Porque xa me daba pereza vir andando. Tamén teño que recoñecelo, tocoñen a bicicleta. Non, pero está moi ben, porque así xa todo kit completo. Bueno, logo sacamos unha foto, sacámoslo no noso vídeo, aínda que en directo, a través da nosa canal de YouTube, podedes ver a Diego tenente alcalde. Hoxe Emilia e o alcalde Gerardo non veñen disfrazados. Non sei, Emilia, agora lle preguntarei, pero hai 2 anos eu preguntaralle a Gerardo se era de disfrazarse e dixera que non. Non cambiou nestes 2 anos. Mire que, sendo alcalde, ten que dar exemplo. Precisamente. Precisamente. Non me gusta moito. De vez en cando poso que dices un complemento ou unha cousa desas, pero non me gusta moito. Non é moito vostede ir así de mascarita. De novo sí, porque lle gustaba a todo o mundo, pero claro. Xa vou ter unha idade, cóstame. Sen embargo, aquí hai moita xente que é todo o contrario a vostede, que xa lles chaman os do Entroido, non? Que xa teñen fama por ser os... Vou contar un pequeno detalle. Co anterior alcalde de Chaves, Antonio Cabeleira, fixo un desfile no Brao que son a festa dos povos, onde van todos de romanos, de non sei que, non sei quanto. E entonces pon un anuncio que hai que ir disfrazados a facer o paseillo e tal, e como non vai eu de primeiro, non vai nadie. E, sin embargo, poño isto en Verín, é como un misto, ya, préndese todo. Bueno, si existe un dos días principales é o dos nenos, o jueves, ayer a mañá, non? Se o desfile dos nenos é o máis bonito que hai no carnaval, non? Si xa empezar desde pequeniño, pois aos nenos encanta disfrazarse, vas crecendo, vas seguindo nese tinglao, botando 2 ou 3 meses pensando. As máis tamén axudan bastante, porque as máis son os motores de todos eses disfraces. E despois os homes fais un apaño. Se gabardina o sombreiro alguna cousa, excepto os que son excepcionales, que tamén os hai, pois que eses que salen co seu número moi especial, moi preparado de toda a vida, que levan 2 ou 3 meses pensando, entonces pues eses xa son habituales. Non llevas a facer competencias a xente, non? Dices que traballas. Bueno, entón o alcalde non, Emilia... Eu de veces por disfrazarme, o que pasa que non me deu tempo. Hoxe non, pero cantos disfraces pode poñer durante o Entroido? Un ano? Cantas veces cambia? Pues, según teña o día, porque tampouco é así, algúns son pensados, pero outros son apañados no momento. Claro, o que vai arranxando neste momento. Pero gústame. Diego, xa adiviño que sí, non? Que estes días non saca o traxe de Entroido. Eu sí, xa teño unha habitación completa con disfraces e con traxes para ir collendo cada día o seu. E como sexan todos tan perfectos como este, creo que pagaría a pena velos, Hai algún ben feito. Está a caracterización de película hoxe. Hai algún ben feito. Sí. Bueno, pois xa para despedir os nosos primeiros convidados, porque, bueno, logo falaremos, despois de vostedes falaremos de gastronomía, e xa vexo por aí que os nosos seguintes convidados si veñen co seu... Podes ver tamén, non sabemos moito de gastronomía porque somos un goberno de peso. Iso é inevitable nesta zona, Aquí todos... É terrible. Sí. Non se pode facer nada sin comer. Home, e máis aquí que nesta zona comese moi ben, A gastronomía daqui hai que ver. En Galicia comese ben en todos os lados. Parece ser que no norte de Portugal tamén. Mire, nos levamos dos lados. Se lles confesáramos o que levamos nós, que esta mañá xa fixemos compra de cousas é porque non hai pementos agora, verdad? Porque senón xa tamén caerían os pementos, pero xa estivemos buscando cousas típicas, Aquí xa os chourizos ceboleiros, non? As alleiras. Non, eu son máis de ceboleiros. De ceboleiros. Sí.
As alleiras que son? As alleiras son en Portugal, que son como chourizos, pero ten máis clariño verdura, ten allo, ten un certo sabor a allo. Levan pan, levan pita. Hoxe xa estivemos preguntando tamén, porque onte como estivemos na festa de Androlla en Viana, preguntamos aquí se había Androlla, xa nos dixeron que tamén se fan, pero que levan coiro, as de aquí, bueno, igual depende da carnicería, non? Hai de todo, Androlla máis ben de Viana que onde a... Eu son de Viana. É de Viana, Emilia, sí. Anda, pois mire, estivemos onte ali na súa terra. Bueno, en xeral nesta zona comese moi ben, E aquí está o exemplo. A verdade é que é outra das razóns para visitar a zona. É moito. Sí, é moito. No, eu que lles decía que os nosos seguintes convidados xa veñen tamén caracterizados, como debe ser. Bueno, xa para finalizar, gustaríame que cada un de vostedes dixera unha razón para visitar Verín. Sei que hai moitas, pero para visitar Verín nos próximos días. Emilia, por exemplo. Pois eu digo que veñan a Verín, pero que veñan con ganas de disfrutar. Que non veñan só a ver. Que se metan, que o vivan. Moi ben. Que o carnaval é para eso. Diego? Eu creo que coincido tamén con Emilia, non? Que veñan, que se empapen dese espírito, desa emoción e dese poñer os pelos de galiña cando se escoitan as chocas dos cigarros e así seguramente repetirán o vindeiro ano. Agora vai falar o alcalde que non diga, que non veñan. Que vai decir, Gerardo? O que dixen antes suscribo eu. Pero ahora vamos falar os que quere que veñan. Ahora quero que veñan. Ahora quero que veñan toda esa xente que lle gusta a cultura nosa, que lle gusta a nosa maneira de vivir, que lle gusta a nosa maneira de facer, a nosa comida, a nosa bebida, a nosa compañía, en boa fe, a compartir connosco, non a vir a impoñer nin a levar. Pois Gerardo Seoane, alcalde de Verín, Diego Lourenzo, tenente alcalde, Emilia Somoza, concelleira de Cultura, e festexos grazas aos tres. Moitas gracias. Aquí seguimos, e xa, Vituco, ti entraches en calor, porque eu sí, Sí, un poquinho sí. Un poquinho sí, vaise notando que hai cada vez máis xente nesta praza. Grazas aos tres. A tarde, con Cristina García. Domingo 18 de febreiro, 21ª Festa do Lacón con Grelos en Cuntis. Pregón a cargo de Carlos Blanco. Entroido tradicional, exposicións, artesanía e cerámica de Castrolandín. Actuacións musicais, 10º Vespalacón e xantar popular. Reservas no 986 53 36 00 ata o 14 de febreiro. Xogos e hinchables pros máis pequenos. Espectáculo de clown e concertos. Rematamos co velorio e enterro do chapante. Haberá servizo de autobús. Máis información en concellodecuntis.es. Organiza Concello de Cuntis, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia. Oes, descansamos un pouco. Boa idea, pero saca o queixo Arzúa Ulloa. Hai que repoñer forzas. Queixo Arzúa Ulloa, o queixo de sempre, garantido pola denominación de orixe protexida. Que? Seguimos? Mellor outro anaco. Queixo Arzúa Ulloa, a tentación do camiño. Ministerio de Agricultura y Pesca, Alimentación y Medio Ambiente, FEADER, Europa Inviste no Rural, Xunta de Galicia. Alí en Verín está a conselleira do Medio Rural, Ángeles Vázquez. Boas noites, señora Vázquez. Hola, moi boas noites. Ángeles Carmona, presidenta do Observatorio Estatal contra a Violencia de Xénero. Boas noites, Ángeles. Buenas noches. Ignacio Fernández Toxo, secretario xeral de Comisiones Obreras. Boas noites. Hola, que hai, boas noites. Hoxe a Real Academia Galega poñía fin a un mandato de 4 anos e temos connosco a Enrique Monteagudo. Boas noites. Hola, boas noites. A Crónica. Silvia Pereira conta de luns a venres a partir das 8 o máis destacado do día. E ás 10, Tempo de Análise, con Luis Ojea. Escoitamos os protagonistas e buscamos interpretar as claves do día co equipo de analistas da Radio Galega, abordando a actualidade no seu contexto dende todas as súas aristas. O 11 de febreiro celebrarase a 18ª edición da Festa da Androlla en Navia de Suarna. Haberá pasacalles, degustación de androlla na Praza da Vila, xantar oficial e actuación dun grupo de gaitas. Ven a coñecer os boteiros e folións de Vilariño de Conso. Non perdas esta festa de interese turístico galego. Do 1 ao 14 de febreiro e o domingo 11, compra a tua entrada para a 29ª Festa do Cabrito. Este ano, o entroido en Vilariño de Conso. Agora mesmo estamos chequeando unha conta de Instagram. Como?
Carlos García Verdugo, Dani Portela e Marcos Fernández son uns lambóns. Uns lambóns digitais. Os sábados ás 12 do mediodía, aquí, na Radio Galega. Non forcedes, que xa vos digo que nos pechan. A tarde con Cristina García. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Pois xa se vai enchendo esta praza, parecía que non, hai unha hora e pico dixemos, ui, que va, a xente está cansa despois da festa donte, ou co barullo non durmiron, pero non, aquí xa empeza a notarse moito o ambiente. Os seguintes convidados que temos aquí na tarde, neste estudio móvil da tarde, quero aproveitar para agradecerles especialmente que viñeran, porque aténdennos nunha pequena paréntese que fan traballando a tope, porque os dous veñen en representación de dous dos restaurantes desta vila, Mavi Pérez do restaurante Casa Zapatillas. Moi boas, Mavi. Moi boas. Que cada ano, pois cando tentamos falar con vosco, apenas aí desde a cociña, non? Durante o entroido. É que non temos nin tempo a respirar. Claro, non me extraña. E tamén está connosco Antonio Álvarez. Moi boas, Antonio. Buenas. Do restaurante Brasil. Boas tardes. O mesmo, non? O mesmo. Porque onte no Brasil cantas mulleres houbo, Antonio? 410. 410. Ademais, 410 que non están calmadiñas. No, é que tamén se estuveran non era jueves de comadres, está claro. E Mavi, onte cantas houbo en Casa Zapatillas? Casa Zapatillas ahora é máis pequeniña, 110. Pero, claro, 110 nun, 410 noutras non son todas as noites do ano, así, nin moito menos, non? Certo que non. Claro. E hoxe tamén hai ceas. Sí. Bueno, houbo comidas a mediodía. Sí. E un non parar. Un non parar. E a noite as ceas. Sí. Cantas pode haber esta noite? Pois máis ou menos sobre 90. Non hai moita diferenza. Non. E no Brasil, Antonio? No brasil bastante menos, porque ayer estaban como as sardiñas, ou sea, máis ou menos, pues, tamén 90, sobre 80, 90. Claro. Mañá é peor. Aínda así, están como as sardiñas en comadres, pero a que seguro que teñen chamadas de última hora. Bueno. Non hai un oco para unha bueno. persona, unha amiga de non sei que tal parente que quere... Sempre ocurre iso, sempre. Sí, é que se fai. É o pan de cada día. E Antonio, hai onde colocalas? Non. No, iso é imposible, o sea que... No. É imposible, porque se non apretas a xente tampouco... Eso de que en carnaval nada parece mal non pode ser. No, claro. Eu penso que teñen que estar cómodas, non? Bueno, apretadas xa van. Xa están, claro, máis que normalmente. Pero, sí. bueno, non cabe duda que máis o local do veciño non se pode coller, hai que... Claro. O que temos, o Mavi ten o que ten, o que Había que pensalo, non? De poñer anexos, poñer unhas carpas ou algo. Pero tens que incrementar todo, claro. Persoal e todo, entonces tedes que non merece a traballar pena, máis, cociñar máis. Bueno, e todo este ritmo así continúa durante todos estes días de entroido, non? Porque veñen os cocidos, é dicir, a partir de agora tamén as comidas a mediodía van ser potentes. Cal é o plan en Casa Zapatillas? O plan, bueno, esta noite sabes como estamos, mañá é terrible, tanto a mediodía como a noite. A noite ainda temos máis que hoxe, o que pasa que son panillas grandes e podes colocar de outra maneira. Logo domingo, bueno, é un cheo total, encheríamos 3 veces tamén. Domingo falamos a mediodía xa. O domingo a mediodía e logo, claro, o problema é que todo o mundo ven despois do desfile, entonces xa non ter máis hueco. Logo cocidos para levar para casa, que esa é outra. Clientes de todos os anos que cho piden que tal e ten o que facer tamén. Claro. Entonces é terrible. Empatas a mediodía ca noite. A noite supoño que xa será un poquinho máis levadeira, pero bueno. Logo o día que parece así máis floxiño é o lunes, pero sempre terminas enchendo. O que pasa é que non hai tanta reserva, a xente vaise tamén moito ás bodegas do Imbra, que dan ali de comer e tal, pero terminas enchendo. E logo o martes os remates xa están as forzas moi cansas, a noite é terrible. O sea, xa non hai sitio, non, é terrible. Claro. O mércoles xa descansades un pouco máis. Si, eu collo de días. Termino entroido e de días de descanso. Non me extraña. Vacacións, sí. Non me extraña. A ver, Antonio, no Brasil, hoxe 90 mulleres... Bueno, no, 90 mulleres e homes. No, hoxe todo. Hoxe todo. Hoxe todo, non?
E a partir de mañá tamén como vai ser? O mismo, bueno, a mediodía, pois tamén o mismo a tope, e a noite, bueno, o que dice o Mavi pásanos a todos. A todos, non? E como fan, Antonio, pois para atender a tanta xente? Supoño que igual, pregunto, non teñen toda a carta, non? Son menús máis pechados, como... Bueno, mañá os primeiros sí son menús cerrados, pero o segundo non. O segundo o sea, teñen 2 opcións en pescado e 2 opcións en carne. Claro. Que é máis complicado, porque comadres é un menú que seguido é solo que está pechado e para todos igual. É para todos igual. É o día máis fácil do entroido. É difícil a preparación, pero unha vez que tes preparado é que tampouco senón sería imposible ser 4 fantasmas. É dicir, en comadres todas as mulleres do mesmo restaurante comen o mesmo. Pero o mellor, aínda que hoxe teñan pechado o menú, un grupo ten unha cousa, outro grupo ten outra, outro grupo ten outra. Eu traballo así os grupos, o sea, cada un teño varios menús, cada un elixe o que quere, pero logo tamén traballo a carta. Teño mesas que son máis pequenas e queren vir a carta e traballo como todo o ano. Igual. Pero despois tamén teredes menú especial de entroido, non? Co tema do cocido e tal. Sí, o domingo temos todos a empanada, o cocido e a bica do entroido, os viños de Verín e listo. Sí, tamén hai no Brasil, Antonio, como fan? Un pouco diferente, non? Un mañá teño menú cerrado a noite, primeiro, segundo, xa lle dixen, o sea, 2 opcións de pescado e 2 de carne, e sin embargo o domingo teño cocido, pero tamén se alguén quere outra cousa, e iso se lle fai. Normalmente o que se vende cocido. É máis, o sea que eu teño 2 restaurantes e os 2 é unha loucura. Entón, se non tes algo que teñas así xa previsto, eso sería unha loucura de... É unha loucura. El que ten máis ocupación, todavía máis xente, todavía peor. Claro, estamos falando destes días de entroido nos que non sei se vostede fai como a Mavi, Antonio, tamén colle descanso despois do entroido. O miércoles tamén, non? O miércoles descansa. O miércoles que non veña ninguén comer a Verín, que vai haber pouco, non? E non descansa porque ten que limpiar. Non descansa porque ten que limpiar. Non, bueno, hai outras historias. Temos habitacións, temos... Claro. Cerrar é complicado. Cerramos 15 días en outubro, pois é complicado. Claro, porque iballes preguntar, como é o resto do ano? Porque antes estivemos aquí falando un pouco co alcalde, cos concelleiros, de dicir, bueno, pois Verín igual, está moi ben que veña tanta xente no entroido, pero logo perdeu algo dese lugar de referencia ou de paso que era antano, non? Pois cando teu pai tiña casa zapatillas, Mavi, ou non sei, o resto do ano como é a cousa? O resto do ano, pois, hai que traballarse moito nas épocas puntuais. Logo, o resto do ano, por a semana é máis tranquiliño, levas o menú do día, a xente, os viajantes e demais, e o fin de semana sí que se move a xente. Entonces, pois, un viernes a noite ou un sábado a noite temos sempre ocupado. O domingo a mediodía tamén, pero, por exemplo, o domingo a noite pois, é moi lixeiro. Eu, antes o meu pai, tiña a costumbre de non cerrar nunca. Eu tomei dunha forma moito máis relaxada. Nós cerramos, a partir de que a miña filla acaba o colegio, cerro 20 días. Porque se vas a coller vacacións cando eles teñen clase, pois non merece a pena. Despois, estes 10 días que lle quedaba ao persoal, o que facía antes era turnalos. Era un rollo. Sempre coxeabas dunha pata e sempre estábamos nós de pringaos. Entonces, levo 3 anos que dixen nada. Terminamos o mércores de cinza. Eses 10 días. 10 días para matar. Logo tampouco traballo ni noite boa, nin fin de ano, nin ano novo, nin Navidad. Tampouco. Claro. E bueno, levo yo así máis relaxado, porque senón... Pero bueno, o Brán tamén é época forte. Moi forte, sí. O Brán, pois, eu digolle moitas veces aos empregados, digo, carnavales, sí, Semana Santa, sí, pero carnavales son 4 ou 5 días. No Brao, isto pasa todos os días, porque non temos máis ocupación e ocupamos sempre, entonces é o mesmo. Claro. É o mesmo. E a máis largo. E a máis largo. O mes de agosto non cerramos nunca. Entonces, o Brao é o Brao. Claro. E no Brao, no seu caso, Antonio, hai bodas, e vostede sigue facendo bodas, non? Facemos bodas, é outra historia. O sea, Brao é Brao. O sea, o carnaval ven moi ben. Claro, pero son poucos días. O Brao de Cerveiro, pero son poucos días, son 5 días. Pero en agosto, por exemplo, que non colles ningún día, eu vexo que este ano, por exemplo, foron 5 semanas, levámolas contadas, e acabas derrotado. Claro. Despois, eso tamén o fago, despois os 5 días eses que tes que abrir, pois collollos en setiembre.
Tamén cerro aí 5 diñas. Eu tomei un pouco así. Bueno, e que tamén hai que descansar. Non vives. A hostalería é moi dura. É moi sacrificada. E claro, todo mundo ten dereito ao seu descanso. Efectivamente, bueno, pois tamén, se non está aberto un sitio, está outro. Claro, o meu pai eso non entendía. Xa. Pero eran outros tempos. Na súa época eso era impensable. O sea, nós marchábamos de vacacións e el por a porta de atrás atendía a xente, decíalle, van cerrar por vacacións, pero eu quedo aquí. E seguía dando comida. Eu dixen, non, eu cerro, non aparezco por aquí. Claro. Bueno, non vou entreter máis a Mavi e Antonio, que sei que teñen traballo tamén para esta noite, tanto no restaurante Brasil como en Casa Zapatillas. A verdade é que, bueno, son dúas das referencias e ainda che temos familia en común, o sea que... Ah, sí, ainda son parentes, bueno, pois sí. Pois sí, non? Unha tía del está casada con... Estaba, como o tío xa falleceu, con un tío meu. Claro, sí. Bueno, o sea que somos aí... A relación foi sempre moi boa. Sí, sempre. Incluso traballaba nunha empresa, dormía ali, cenaba ali, entraba pola porta do portal cando iba tarde das rapazas. Hai que ter boa relación. Bueno, pois Antonio e Mavi, despedímonos de vos porque agora imos conectar con o noso compañeiro Vituco, que nos vai falar dun tipo de bica que se fai aquí en Verín. Hola, Vituco. Hola, Cris, pois aquí me atopo dentro das Titas, unha confitería que non podes imaginar, ben que ule aquí, está me entrando unha fame voraz agora mesmo. Estou aquí con Sabela. Hola, Sabela que me está sinalando que as Titas está aberto en ano 1807. Efectivamente. Sabela, pero vostede non abriu isto, Non, precisamente. Isto xa son generacións, hasta que agora son as miñas fillas as que quedan. Sí. Foron os meus pais, foron os meus avós, foron os bisavós. Sempre foi unha pastelería. Claro, agora eu teño 3 fillas, eu xa teño que xubilada, entonces que están elas ca mesma tradición e co mesmo que aprenderon de sempre. Claro, Sabela, vostede con que anos comezou aquí? Toda a vida, fillo. Xa de pequena, non? Eu fixen aquí a primeira comunión. Vamos, que a súa vida xa está pegada á confitería, non? Pegada, estou casada como se fora un matrimonio. Moi ben, supoño que unha nunca se xubila, neste negocio, non? Pois non é que nunca se xubile, eu quero, bueno, estou xa xubilada, as cousas como son. O que pasa é que como mamá, cago aquí, mamá, que le echo allí, entón sempre me teñen un pouco enganchadas. Claro, porque a receita, Sabela, vostede aprendeu unas, claro, dos seus, non? Sí, nos aprendemos dos seus, e como agora lle demosle tanto cariño ao cigarrón e tanta cousa ao cigarrón, fai xa anos, xa que vivían os meus pais e todo, pois decidimos facer algo relacionado co cigarrón. Demos cunha bica que lle facemos aí riquísima, que non teño para empezar para probar, pero que son buenísimas, están moi solicitadas e tal, en honor ao cigarrón. Canto tempo levan facéndoas? Non che estou dicindo, pouco menos que da primeira comunión. Ai, madría, claro. Isto xa é moi antigo. E mira, as receitas non mudaron nada nos últimos anos, algo si, non? Hai que ir un pouco cos tempos, ou que? Pero isto non, porque son xa cousas así que fixeches, que che teñen éxito, que che gustan, para que vas a cambiar. É moi rica, porque vai elaborada con huevos, con leite, con fariña de castaña, con fariña de trigo, con nueces, con todos esos ingredientes. A materia prima ten que ser boa. Sí, boa, boísima, si non nada. Nós todo o que traballamos é con todo con materia prima. Materia prima boa e depois, claro, tamén a parte de saber. Eso, armaos. Esa veciña. Eso mismo. Pero mire, Isabel, agora que hai tanta repugnancia con isto, é que eu teño azúcar alto, hai que estar fracos todos, vostedes aquí non nota, que a xente ven con fame, non hai problemas disso, non? Aquí nada, hai que marchar ca careta dicen, ai, Dios mío, como me estará o azúcar, digo, e mañá míralo. Botas a camiñar por aí, aí alrededor de Verín hai moito por onde andar, non? Sí, é o que pasa, un ven con colesterol, outro ven con azúcar, outro ven con tal, pero
é máis a tentación do dulce que de todo isto. Hombre, claro. Entón diría, bueno, pues mañá miramos o colesterol, mañá van de farmacia, deixándome traballar. Sabela, cantas xentes traballades habitualmente nas citas? Habitualmente sobre 5 personas. Despois estes días metemos máis refuerzos. Ah, claro, porque no entroido, que é a época máis forte do ano para vos? Bueno, non hai a Navidad, hai San José, hai Lázaro, hai moitas festas importantes durante o ano. Para aí temos sempre refuerzos, pero que diariamente somos como 5 personas. Porque uns días, ahora vendes todo, pero hai outros días que tamén non vende nada. Claro, iso tamén ten que ser un pouco de lío, non nunca saber moi ben o que como calculades, xa tantos anos de experiencia xa vostede sabe perfectamente como vai ir a feira, non? Sí, en primer lugar por os encargos que temos, claro. Eso xa é verídico. E logo despois tens que facer outras tandas casi de repuesto para a xente, porque todo o mundo que ven, sobre todo martes, eu quero levar a bica, en donde xa temos un cálculo máis ou menos feito. E aparte de bica, que outra cousa me recomenda vostede aquí nas citas? Recomendo che das citas unhas lenguas do obispo que facemos moi ricas, sí, que é a base de hojaldre, crema pastelera por o medio, por o alto van coberta con unha glasa chea de almendra, canela, riquísimos. Para que te quero. Pero iso xa é de toda a vida. Hasta os obispos se paran a comprar aquí a lengua cando pasan. Entrou algún obispo por aquí? Sí, señor, xa me entraron 2. Non se puxeron repugnantes? No, nada. Dice, estánche moi boas, dixenlle. Non son como as do obispo auténtico, pero parecidas. Hai que ter cuidado, que últimamente son as cosas moi perigosas. Meténdose un que a igrexa, cuidado, igual se mete nun lío. Dios me libre, que a iglesia, Dios me libre, que quero tanto, demais. E que máis queres saber? Quero saber tamén, aparte das bicas, ou das linguas de bispo, postres estou vendo, son orellas, ou pareceme a mí. Sí, son orellas, sí. Que máis postres de entroido temos por aquí? Temos as bicas que acaban de salir, temos as orellas que se están facendo, temos unhas roscas que facemos fora de anís tamén, que ainda están sin facer, pero que vamos a empezar xa con elas, que tamén son moi bonitas, son ricas, van fritas e despois van con un baño de glacé, moi boas tamén. En estes días vendes todo, estes días estamos escasos de mercancía. Cerran algún día? Sí, cerramos un día ao mes, a semana. Os miércoles solemos cerrarnos. Porque nesta profesión a xente di, esta profesión é para xente con ganas de traballar, Sí, con ganas de traballar, é moi esclava, Sí. Faloche moi ben, porque agora xa me parece que me pasou o tempo e tal, pero aquí non podes contar con un baile de fin de ano, non podes contar con unha festa de Reyes, non podes contar no mismo carnaval, ou faz ou non faz. Entonces tamén é un moito sujeto. Claro, a que hora entran pola mañá? Pois mira, hoxe baixarían elas ás sobre as 7 da mañá, pero aquí entramos, por exemplo, ahora por domingo empezamos ás 2 da mañá. Claro. Entende? Que outros días, pois non, outros días despertamos ás 9 e ás 9, dependendo, pero estes días sí é agotador, de verdad. Pero despois cando nos ven a cara probando a bica ou probando unhas desas orellas, din, mereceu a pena. Sí, claro que mereceu a pena, pero os clientes contentos. Claro que sí. Pois, Isabela, moitísimas grazas por falar para nós, nada, non se xubile, pero de vez en cando veña por aquí que hai que dicir ás fillas como hai que facer as cousas ben. Claro, porque o secreto que non levo son eu. Claro, porque, a xente nova ten que aprender, ainda hai que... Ten que aprender, está claro que ten que aprender. Entón sempre teñen a mami, que... Están así. E eu digo, xa, tanto. Mira, peso isto, non, isto así, sí. Agora está de guardia, digamos, 24 horas o día de guardia. Estamos, agora hasta as 9 da noite cenamos. Moi ben. Por moitísimas grazas, Isabela, parabéns por o traballo tan ben feito, Moitísimas gracias por ser tan amables e ir xunto de min, vale? Moi ben, moitas grazas a vos. Vale. A verdade é que xa, mira que xantamos ben, pero ábresenos o apetito, Iso estaba comentando eu coa seguinte convidada, coa que falaremos a volta das noticias, que é Cristel Álvarez. Moi boas, Cristel. Boas tardes, Cristel é técnica de augas daqui de Verín, vai nos falar das augas de Verín, das propiedades que teñen, dos manantiais, e iso, bueno, como non quero que che quede curtiño, vai ser logo a volta das noticias, non? Pero xa mencionábamos que nos entraba fame, Sí, e tanto, indo aí a Sabela. Sí. Bueno, aquí en Verín, a verdade é que dicíamolo antes co alcalde, cos concelleiros, tamén podedes presumir de moi boa gastronomía, tanto doce como salgada, non hai ningunha queixa.
Bueno, nos temos moitos máis temas pendentes porque teremos a cigarróns aquí no estudo da tarde dende Verín e tamén imos Bituco agora que acaba de sair da pastelería vai ir buscar a charanga. Antes o inicio desta conexión estábamos escoitando a charanga Los Támega. Creo que vai ter ocasión de falar con eles e poderemos escoitalos máis. A charanga, tanto esta como outras, son, digamos que a música habitual do Entroido. Van amenizando de noite e de día todas esas festas que se van celebrando por aquí en Verín no Entroido, non? Así que poremos música de charanga tamén nos próximos minutos. Coñeceremos a pregoeira do Entroido e tamén coñeceremos a Geni, unha muller que fai traxes de cigarrón, e xa vos avanzo que está moi ocupada e non podía vir aquí, así que decidimos irnos esta mañá ao seu taller e ademais quedou moi bonito porque non só falamos con Geni, senón que puidemos ver os traballos artesanais que ela fai para eses traxes de cigarrón. Por lo tanto, son moitos os temas que aínda temos pendentes para tratar aquí en Verín neste venres de compadreo, día no que facemos a tarde en directo. País tropical, pipi, abençoado por Deus. Son as 6. Última hora, Radio Galega. Imos coñecer as noticias, logo continuamos con máis temas dende Verín. Raquel López, contanos. Ola, de novo, Cristina, levántase a alerta por seca nos 7 sistemas da Conca Galicia Costa nos que aínda estaba vixente. Igualanse deste xeito todos os sistemas en situación de prealerta. A decisión foi tomada esta mañá pola Oficina Técnica da Seca. O director de Augas de Galicia, Roberto Rodríguez, di que compre agardar a primavera para prever a capacidade que terán os sistemas no verán. Toda a Conca volve a estar en prealerta. Haberá que esperar a marzo-abril para valorar ou para ter unha idea de que condicións vamos a estar para afrontar o verán e, por último, facer un uso razoable dos nosos recursos. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil tamén rebaixou o aviso da seca a prealerta, agás en 3 zonas, a da Limia, a do Cabe e a do Sil interior. Nesta demarcación agardan un febreiro algo máis chuvioso, pero unha primavera seca. Así o dicía o presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Francisco Marín. Los embalses están al 53,87, estamos 15 puntos por debajo de la media. En febrero puede ser un poco más húmedo y el resto normal a peor, digamos, entre normal y seco. O Comité de Folga de Xustiza acusa o presidente da Xunta de mentir e de tentar desgastar os funcionarios negándose a negociar. Os sindicatos aseguran que o goberno galego está falseando datos e pechando calquera opción ao diálogo ao negarse a acudir o vindeiro martes a unha reunión proposta pola presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais. Nesta terceira xornada de paro, a folga foi secundada de media polo 90% dos traballadores. A Xunta rebaixa a cifra ao 38%. Manuel Díaz afirma que están dispostos a chegar ata o final. Nosotros vamos a insistir en nuestro mensaje de negociación, de transparencia y de que estamos dispuestos, con la verdad por delante, a negociar lo que haga falta. Son ellos los que tienen que mostrar una voluntad que no están demostrando. Para a semana que ven hai convocadas concentracións diarias ás portas dos xulgados e manifestacións en todas as cidades o vindeiro xoves. O secretario xeral do PPDG, pola súa banda, Miguel Tellado, pídelles aos sindicatos da Xustiza que valoren a oferta económica que lles fixo a Xunta para poñerlle fin a esta folga. Tellado reitera que é unha oferta xenerosa e apela á responsabilidade das sindicais. Respeitamos, claro que sí, o dereito á folga, por suposto, en dereito fundamental no noso país, pero en calquera caso si queremos facer un chamamento á responsabilidade para non perxudicar o conxunto da cidadanía, non? Pero creemos que a oferta que fai a Xunta de Galicia é moi razonable. Saiban que 2 bebés de menos dun ano faleceron hoxe nun incendio no interior dunha vivenda na localidade valenciana de Ontinyent. Cando chegaron os bombeiros, o lume estaba xa moi estendido e non puideron evitar que a casa quedara completamente destruída. Ata de agora non se coñecen as causas que puideron provocar o incendio, aínda que se cree que a orixe puido estar nunha cheminea. Na vivenda tamén se atopaba unha terceira persoa, un dos proxenitores, que sufriu queimaduras e foi trasladado ao hospital onde está ingresado con pronóstico reservado.
6 e 3 minutos, Deportes, Iván Calaza, contanos. Que tal? Moi boas tardes. Hoxe comeza unha nova xornada de Liga na Primeira División ás 9 da noite co encontro entre o Athletic de Bilbao e As Palmas. Tamén comeza outra na segunda, tamén á mesma hora, ás 9 da noite, o Granada que recibe o Valladolid. E xornada tamén no Polideportivo Galego con gran protagonismo pro baloncesto. Ás 9:15, Básquet Coruña que visita a pista do Valladolid e ás 9 o líder o Breogán visita o Cáceres e tamén á mesma hora o Cobourense recibe no Pazo Paco Paz o Oviedo. E antes de voltar a Verín, imos co tempo. Estamos a ter unha tarde de chubascos illados e ocasionais con ceos parcialmente cubertos. A cota de neve está alrededor dos 1100 metros. Vento sopra de componente norte con intervalos de moderado. As temperaturas mínimas experimentaron un moderado ascenso, mentres que as máximas quedaron sen cambios. Agora sí, voltamos á tarde a Verín, Cristina. Grazas Raquel. Aquí seguimos. E cada vez con máis ambiente, mira, estou vendo pasar a Perla Negra, o barco de Jack Sparrow por aquí pola Praza García Barbón, nada menos. Bueno, a verdade é que o ambiente vai medrando. Dentro de pouco, pois igual escoitamos a charanga por aquí, neste momento non. Así que mandamos a Bituco a buscar a charanga para que escoitedes como soa a música do Entroido en Verín. Hola, Bituco, de novo. Hola, Cris, pois aquí estou con Jorge da charanga Los Támega. Teño que dicilo ben porque se hemos repetido varias veces. Jorge, hola, bo día, boa tarde, que tal? Moi ben, boa tarde, como estamos? Moi ben, mira, como vai o tema da charanga? Como xa vos vin o ano pasado, Home, claro, non perdemos un. Somos asidos ás festas, e bueno, estas festas do Entroido pois quizás sexan as máis relevantes, non, para as charangas. Cantos sodes na charanga, Jorge? Pois sobre 12, 14 músicos, sí. Sí. O resto do ano que? Pois o resto do ano, chaman, claro, facemos, sí, desde logo, facemos romerías populares, facemos festas de pote, de todo, claro. Hai unha cultura da charanga, por chamarlle dese xeito, moi importante nos últimos anos. Pois sí, a xente cada vez quere máis música na rúa, non? Sí. E a charanga, pois, é o que lle dá ao final ao usuario da festa, non? Sí. Compartir a música a pie de calle, que é diferente. Bueno, pois as orquestas está moi ben para un certo público, pero a charanga sí que é certo que é máis próxima a xente. Sí. E iso, pois, é o que realmente marca un pouco a diferencia. E outra cousa tamén que chama a atención nos últimos anos é a calidade dos músicos das charangas. Cada vez as charangas son mellor. Sí, bueno, porque é un vicio, entón hai xente que sale a pescar, xente que sai a cazar, e pois nós que facemos? Reunímonos, tomamos licor café e a tocar. E entonces ao final, pois aí xa empezan os meus compañeiros, non? Xa sabías tocando. Mira, e o repertorio que? Como é o repertorio dos Támega? O repertorio dos Támega, pois, comprende música desde os 60 á actualidade. De feito, hasta fai misas, imagínate. Mira, agora de Verín a onde? De Verín, Ourense, de Ourense, Verín, de Verín, Zamora, e así. A disfrutar do Entroido, que eso levámoslo dentro na sangre. Jorge, pues moitísimas grazas nada, que nos sigamos vendo por aí adiante. Moitísimas gracias a ti e aos ointes de Radio Galega. Ata logo. Vamos a escoitarvos un pouco, a ver. O son da charanga, tan familiar, Cristel, verdade? Aquí en Verín, pois co sí. Entroido, sempre escoitade la charanga. Hombre, sen charangas non habría Entroido. Sí, pero creo que tamén as tedes noutras festas, non? As charangas. Sí, en todas as festas hai. Claro. Cristel Álvarez, que é nosa seguinte convidada, bueno, non veu falarnos das charangas ou do Entroido, que podería tamén, sí, como verinesa, senón das augas de Verín. Isto foi algo que antes na conversa co alcalde algo mencionamos, pero creo que, bueno, Verín moita xente coñeceo precisamente porque de aí é Cabreiroá, Sousas, Fontenova, non? As augas tan coñecidas. Sí, son augas bastante coñecidas, gracias a Deus, pero temos 5 manantiais aquí en Verín, non só temos Cabreiroá e Sousas, que ao mellor son as máis conocidas. Temos Fontenova,
por exemplo, que foi unha das máis coñecidas a nivel mundial, xa non aquí só en España. Tamén temos a de Caldeliñas e a de Fonte do Sapo. Siguen funcionando os 5? Embotellan 3. Vale. E os outros mananciais existen físicamente? Sí. Existen físicamente. A xente vai ali para facerse tratamentos. No de Caldeliñas e no de Fonte do Sapo. Pero no de Caldeliñas agora estaba un pouco en ruínas, levaba 60 anos cerrado, e agora están rehabilitando, xa está rehabilitado precisamente. A xente empeza a recuperar outra vez a fe, volve a emanar a auga nel, e van a tratar sobre todo problemas de piel. Nese balneario. Bañándote con esa auga podes solucionar certos problemas. Falamos de auga medicinal, entón, cos baños, pero tamén a hora de tomala, de beber a auga. Sí, neste caso a de Caldeliñas é máis ben a nivel exterior, vale, a nivel, pois o que decíamos, pel, reumatismos e tal. A do Fonte do Sapo sí que se podería beber, tendría axuda en catarros, en problemas así gástricos tamén, pero sobre todo é tamén para a pel, a de Fonte do Sapo, e incluso para cataratas. Hai xente que trata as cataratas con esta auga. As cataratas da vista, vamos. A da vista, exactamente. Carai. E as outras tres, as que embotellan, que propiedades teñen? A ver, a auga embotellada é auga de mesa. Realmente, a embotellada non é tal como sae do manantial. Exactamente, a que sae do manantial é que realmente ten esas propiedades, conserva esas propiedades. Cada unha ten as súas virtudes. A de Cabreiroá, por exemplo, sirve para as vías urinarias, para problemas de vías urinarias, para gastrohepáticos ou para biliares. A de Fontenova, por exemplo, sirve para temas de ácido úrico, para reumatismos, para gota, para afeccións hepáticas, problemas de estómago incluso. E a de Sousas sirve para cálculos renais, por exemplo, para desfacer cálculos renais, que é a que máis se utiliza para... En estas tres que insistimos, isto sobre todo falamos cando a auga tal e como sai do manantial, exactamente, como brota. Embotellada, pois está máis tratada esa auga, non? Sí, é diferente, vamos decir que é diferente, porque estas augas, casi todas, por exemplo, a de Cabreiroá e a de Fontenova, son bicarbonatadas, é dicir, saen con gas, exactamente. Entonces, polo tanto, non é a que vamos a comernos na mesa. Que se merca esa botella de auga e abre, se cheirara así, a xente pensaría que estaba mala. Exactamente, non a tomaría. Claro. Entón, esas augas, aparte de embotellar, o que é o natural do manantial, aquí pódese beber esa auga, tal como é natural, gratuitamente. Exactamente, tú vas ao manantial, colles a túa botelliña de auga e faz o teu tratamento. Normalmente falase de quincenas, de novenarios a quincenas, vale, a xente toma entre 9 e 15 días, vai axudar, non é milagrosa, obviamente, pero sí que axuda un pouco ás diferentes afeccións que ten cada un. Isto fai, no, a xente de Verín? Sí. É costume ir coller as augas? A xente de Verín confía moito nestas augas, sí, porque a tradición, a nosa xente maior, foi nolo deixando como algo que sí que funciona, que axuda. E a xente de fora? A xente de fora, hai moita xente que leva moitos anos vindo. Estábamos co da ruta, que creo que che comentou algo Gerardo. Sí que eu tuve a oportunidade de estar no manantial de Cabreiroá, e xente que ao mellor leva xa 50 anos vindo, e deixalle ese legado a seus fillos e netos para que tamén veñan e as proben e vexan que sí que axudan. Eu teño que dicir que, claro, eu non vivo en Verín, pero cando me coincide pasar, vou a algún dos mananciais a coller auga. E faz ben. Gústame. E aparte gústame, xa non polas propiedades. Ule mal, pero sabe ben. Exactamente, non ten que ver o olor co sabor que teñen. A da Fonte do Sapo, por exemplo, é unha das que máis... da Fonte do Sapo. Pois ese é a que máis bota para atrás polo seu olor, sí. Pero esa dicías que non é tanto de beber, non? A ver, podes utilizar para beber, porque vai moi ben para temas de catarros, para as expectoracións do moquiño no peito, incluso en nenos pequenos, vai moi ben. Pero realmente esa siacheira xa nin te acercas a ela. E que terá Verín, que terá esta zona, porque isto tamén pasa pois na zona de Chaves, Vidago, non? Que tamén teñen as súas augas. Que terá esta zona para ter estes manantiais con estas propiedades? Pois eu creo que o noso chan, o noso subsolo axuda moito, e ademais atravésanos unha falla que precisamente a que nos deixa estes manantiais, e axudan ao material granítico, axuda a que esa auga, según se vai atopando cos minerais no subsolo, pois bote esas características da auga que nos axudan. Bueno, a verdade é que é unha maravilla, non, coñecer tamén esta parte de Verín.
creo que moita xente que nos está escoitando pois igual xa sabía disto, sobre todo a xente máis maior, pero hai outros que a mellor, pois fíxate, veñen aquí ao Entroido non saben nin que existe. Sí, a xente nova non se interesa ao mellor tanto nesto, pero realmente son as primeiras bebidas isotónicas que se utilizaban. Así que non é algo antigo que sirva para enfermedades, non, tamén é algo de deporte, algo moderno tamén a vez. Claro, bueno, pois hai que sacarlle partido tamén a isto, non? Pois sí. Que é unha riqueza tamén que ten esta zona de Verín. Cristel, moitísimas grazas por vir contárnolo. Quixemos hoxe recordar este tema que tamén fai moi coñecido a Verín a nivel de toda España. E agora imos retomar os temas do Entroido. Non sei se coñeces a Geni fai traxes de cigarrón. Geni ia vir aquí, pero díxonos que non podía, así que decidimos irnos esta mañá a visitar o seu taller. Esa charla e de la escoitar agora mesmo. Pois se Mahoma non vai á montaña, a montaña veu a Mahoma, porque todo o mundo en Verín sabe que Geni é a que fai os traxes de cigarrón, pero estabas moi ocupada, así que veñemos ao teu taller. Hola, Geni. Hola, buenos días. Bueno, é un luxo, non? Porque non é o mesmo entrevistarte o mellor no estudio da radio que ver aquí todo o material, o lugar onde se fan os traxes, que nos dis que agora xa estás nun momento un pouco máis relaxado, non? Chegades tarde porque sí, que xa está todo entregado, xa está todo estrenado. Claro, a estas alturas, todos os anos fanse traxes novos de cigarróns? Eu levo 25 anos con isto, e sí, todos os anos, mais no Obradoiro tamén. Todos os anos, unha media de 15-20 salen todos os anos, Carai, e son traxes novos de cigarrón? É dicir, xente que se estrena como cigarrón ou que cambian de talla, por exemplo? De todo, ou xente que quere outro color, ou de todo, ou nenos que nacen, nenos que crecen e van cambiando de talla, hai de todo. Claro. Bueno, como aquí tes un cartel coas partes do traxe, imos comentar un pouquiño, non? O traxe tens pois unha chaqueta que parece que o que dá máis chollo, non sei se... Non, eu penso que non, que o que dá máis traballo que o pantalón. O pantalón, bueno, un pantalón que é unha especie como de pololo, non? Sí, faise de unha lona blanca. Bueno, leva un refuerzo, bueno, vai moi completo por dentro, dá moito traballo. E despois leva unhas lanas, que eso xa é o gusto de cada un. Que son esa especie de pompóns, non? Sí, e levan, normalmente, sempre foran vermellas e verdes, pero bueno, ahora vaise cambiando cos tempos, cada un leva un color diferente. E despois por fora, pois, está cheo de pompóns, blancos e ganchillo. Bueno, entón iso é o que máis traballo leva. Canto tempo pode levarte? Non sei, mira, eu no Obradoiro estamos 3 meses. Ya hai xente que lle fai boa falta. Os 3 meses para facelo? Sí, a ver, estamos 3 meses, non vamos todos os días, vamos un día a semana, pero teñen que traballar prácticamente todo na casa. Claro. No Obradoiro dánselle unhas normas e despois elas en casa de onde teñen que facer toda a maior parte das cousas. É dicir, que contigo veñen a aprender sobre todo, claro, entón. Claro. Non é que ti fagas todos os traxes. Non. Eu doulle clases para que sepan elas como se confecciona. Vamos paso a paso e vamos salindo os traxes perfectos. Sí. Claro. Bueno, ese é o pantalón. Logo eu despois fago aquí, na miña casa fago... Os da túa familia. Privados, para venta privado. ¿no? Perfecto. A camisa, unha camisa branca normal. Ou hai que facela? Non, é un pode ser unha branca normal, sí. E despois a chaquetiña así curtiña, que dicías que, home, tamén leva traballo, pero non tanto como... A ver, é máis amena de facer. Costa moito, porque os galóns e o fleco que leva é sumamente caro. Así eso. Nos sombreiros. Sí, todo, nas mangas, no. É que eso son galóns caros. Pero bueno, é moi amena de facer. Claro. Bueno, esas serían as 3 pezas fundamentais e logo temos os complementos, que son a gravata vermella. Vale unha calquera ou hai que facela? Vale cualquera. Eso según o gusto, según a veces combinan co traxe, eso... A faixa tamén vermella? A faixa tamén depende do gusto de cada un. Eu este ano, pois, color oro, granates, verdes, de todo, tuven de todo. E despois están as medias. E as medias aquí vemos unha mostra. Facedelas vos? Non. Estas poden ser con garbancillo ou sin el. Son medias así caladas, non? Calada, de perlé. Normalmente lévanse blancas. Hai xente que lle gustan negras ou de outro color, que bueno... Tampouco quer decir que isto sea o original ni nada, pero que levamos moitos anos seguindo esta tradición, é bueno, que sí. Elevan como no xeonllo unha especie de liga. Sí.
As ligas tamén, pois... Falas ti, neste caso, as que estamos vendo as agora. Depende do traxe, do color, como queiras, podense facer de todos os tonos. Que van co raso, co lazo de raso, logo unha puntilla, non? Mira, eso é moi personal, poden ser solo de puntilla, poden ser solo de lazo, de raso, eso vai en gustos. Claro. E despois os zapatos, que requisitos deben cumprir? Negros, de cordóns. E de cordóns. Sí. Despois por dentro tamén levan, o pantalón vai sujeto con tirantes. Con uns tirantes blancos, porque senón o peso baixa para baixo o pantalón, co peso. Claro. Entonces levan uns tirantes, sí. Bueno, e aquí vemos unha mostra, iso sería fundamental, porque logo está a zamarra, non? Sí. Chamase, que é unha especie de pau que levan, as chocas, isto xa hai que mercalo aparte. Sí, a careta, eso todo sempre aparte. Claro, outro tipo de talleres, non? Sí. Que o que o fan. Pero claro, vexo aquí que tes moitísimo material, pois moita cinta de raso, por exemplo, non? Sí. É de todo, galóns. Mira, galóns, isto por exemplo é todo bo. Como se chama isto? É galón. Galón, chamase galón. Sí. Son como unhas cenefas, non? Son como, sí, cintas, cintas traballadas, pero bueno, que sí. Espera, que non creo que caiga. É que me está enseñando, claro, son ten varios rolos con moitas despois cintas, teño son moi outro un boas. pouco máis corriente, pero o galón bo que non se estropea nin nada, isto é. Isto vai nos sombreiros do... Non, en todo, nas mangas e no corpo. Todo, vai a chaqueta toda chea desto. Todo este material, onde o mercades? Porque claro, é moita cantidade. Pois en moitos sitios. Eu de fábrica teño galón xa fai moitos anos, porque isto non é fácil encontralo, non, pero nada fácil. Podes encontrar un galón máis económico, que eu tamén teño, pero normalmente eu solo uso isto. Claro. E isto é moi difícil. Cando remates con isto, a ver, que con este material... A ver de onde sacas outro desta calidade, non? Pois non sei, non creo que nos cerren, porque como nos cerren isto... Claro. É dicir, directamente a fábrica, cómprase. Sí. Aquí, isto que tes a medio elaboración, que son ligas. Son ligas. Ligas que xa estou facendo, pois para que queden, porque xa teño encargas pro ano, que parece mentira que non pasou este carnaval, e xa teño un montón de encargas pro ano. Entonces, bueno, pois estou deixando facer. A mí ocórreseme, porque aquí ti tes unha foto do traxe coas pezas que é o teu neto protagonista, non? O teu neto pequeno. E claro, no caso dos nenos, que cada vez hai máis que visten de cigarrón, aquí hai que ir renovando o traxe prácticamente todos os anos. Mira, a un neno 2, 3 anos, máis non lle sirve, porque tampouco lle vas levar como un payasiño. Entonces 2, 3 anos é o que lle sirven. Si yo deixa xusto 1 ano, 2. Claro, e iso, pois, no teu caso, como fasti, ainda bueno, pero para unha familia tamén é un gasto, por eso, non lles deixan moi pequenos, 3 anos, 3 anos é o que lles sirven. Falamos do prezo, porque ti estás dicindo isto material caro, isto do bo. En canto pode sair un traxe de cigarrón? Mira, eu penso que para un adulto completo, con careta, chocas, todo, sobre 2.000 euros. 2.000 euros, estamos falando dun precio sumamente baixo, de aí para arriba. Eu estouche máis ou menos por o que cobro eu e todo, que despois hai sitios que cobran máis caro e non sei, pero eso máis ou menos de 2.000 para arriba. Claro, pero, home, no caso dun adulto xa é unha inversión para todos os anos, non? Bueno, se non se engorda, claro, se non vai se cambiando. Pódenselle facer arreglos ou arranxos? Non, porque vai todo con costura francesa por dentro e non leva... Claro, pero ti falas o mellor de aumentar a talla ou de reducila, eso non, pero, por exemplo, se algo se estraga algún día, sí, desmontase, bueno, e volvese poñer a pieza a outro, pero bueno, normalmente ensanchar e eso nada, porque vai todo con costura francesa e non quedan costuras. Mais lles vale non oscilar de peso, non? Bueno, hai xente que cambia, normal, entonces... Nos últimos anos cada vez máis tamén hai mulleres que visten o traxe. Hai algunha diferenza nese caso? Non, mira, o traxe é o mismo, todo igual, con bolsillos, todo, entonces non hai diferencia ninguna. Home, un pouco de arreglo no traxe, sí, porque a chaqueta non lle senta igual ás mulleres que os homens.
Polo peito, claro. Sí, sí. Entonces, pero bueno, non é o mismo, Sí, sí. Logo, claro, cando vemos os cigarróns en acción, vanse movendo, van saltando un pouco, ten que dar traballiño, non, mover este traxe. Sí, porque pesa, parece que non, pero pesa moito. A ver, de fío usamos 2 kilos e pico por cada pantalón, pero despois en sí hasta parece que é moito máis pesado collelo. As chocas pesan muchísimo, non sei, para movelo non é fácil, non. Claro. Non. Estou vendo, porque estamos aquí nunha esquiniña que tes como un trofeo do Entroido de Verín. Que premio este? Non. Estos son que daban as comisións de festas e a mí sempre me daban daban eso. Dan un recoñecemento. Pero tes la carta de artesán. Sí, eso sí, por a Xunta, sí. A ver, por traxes tradicionais populares, ese o, como se di, o epígrafe, non? Sí, sí. No que tes o... Esa solicitei na Xunta, bueno, porque xa che digo, levo pois desde 95. Entonces, pois, xa son anos. Claro, bueno, evidentemente é un traballo artesanal de moitísimo tempo, como nos estás dicindo. Sí. 3 meses o ano, sobre todo, este traballo, e o resto do ano? A ver, eu normalmente é que solo empezo en setiembro, octubre, pero despois é un traballo seguido, é moi... Porque ti fas exclusivamente traxe de cigarrón. Bueno, dedícome tamén a facer confeccionar roupa e arreglos e tal, non? Pero o cigarrón, eu eso non o deixo, levo todo moitos anos e non. Claro. E este ano, non sei, a proposta é non parar, seguir facendo para que en setiembre non me collo toro, como collo todos os anos, porque despois... É dicir que agora estamos xa no Entroido deste 2018, pero estás preparando para o ano que ven. Para que non... Sí, porque senón despois é un agobio, tanto traballo, eu fago yo, pero... podía facelo todo o ano, que non o fago porque quedo cansada. Ao salir do carnaval non me apetece facelo, e como yo deixes, despois costache máis. Claro. Pero porque mira, isto tamén o facemos, isto é o que levan debaixo, mira. Debaixo dos pompóns blancos leva estas lanas que tamén os fago nun telar. Sabes, teño un telar de madeira. Faso así como os flecos. Os flecos, sí. Isto tamén se fai todo. Claro, porque vemos aquí que tes moita lá tamén para... Claro, pois para facer todo isto. Todo ese traballo. Sí. Claro, é que son moitos detalles. Non me extraña que haxa que traballar con tanto tempo de antelación. Mira, costa moitos cuartos, pero a xente solo se dá de conta... Espera, que senón eso fai ruido. Solo se dá de conta cando o fan elas, o que é porque costa tanto. Porque son moitas horas, claro. Moitas. Non, entonces unha media de o pantalón leva un grande sobre 240 a 250, non? Pompóns destos blancos. Non o parece. E eu fago 25 na hora, 25 nunha hora e sin recortar. Así que mira o tempo solo en facer eso que levas. Eses detalles do pantalón. Sí. O ganchillo moitas horas tamén, porque hai que apretar moito, hai que... Entonces... A ti nunca che deu por vestir o traxe de cigarrón? Non, vestir a un ano fai moitos antes de dedicarme a isto, que tiña o meu irmán bueno, e eran dos que tiñamos antes, sabes, antes... Mira, todo isto surgiu porque o Ayuntamiento de Verín levounos a Castro a aprender co sastre que había, señor Paco. Entonces, máis que nada, levounos para que a partir de entonces foran salindo os traxes ben feitos e todos máis ou menos igual. Non quere decir... Para que houvese unha uniformidade, eso mismo, unhas características comuns en todos os despois non quere decir que tú, pois en vez de un galón bo metas un máis corriente, eso ya personal, pero foi a partir de eso, entonces claro, foi cando empezamos a facer todo isto. Claro. Bueno, pois Geni, foi un placer visitar o teu obradoiro. Mira, ao final quedanos así máis bonita a entrevista porque tamén podemos contar o que estamos vendo. E nada, deixámoste xa traballar pro ano que ven, É pena que non viñeran despois 2 ou 3 días antes, que, bueno, unha semana antes, porque pro corredoiro xa se entregou todo. Claro. E había aquí, ademais de diversidade de colores este ano. Pois para a próxima, Geni. Eso mismo. Grazas. Venga, a vos. A tarde, con Cristina García. Ruta de sabores do Entroido no concello de Curtis. Achégate este domingo a Curtis e Teixeiro e proba o cocido, as filloas, as orellas e demais produtos do Entroido. Este domingo de Entroido visita os locais de hostalería no concello de Curtis. O 11 de febreiro celebrarase a 18ª edición da Festa da Androlla en Navia de Suarna. Haberá pasacalles, degustación de androlla na Praza da Vila, xantar oficial e actuación dun grupo de gaitas. Lección número 3. Todo vale.
Pilloute, sabe que lle vas regalar algo e non para de mandarche indirectas, pero sempre acaba con regálame calquera cousiña. Pois regálelle calquera cousiña, pero que sexa a que pide. Este San Valentín, lánzate. O Corte Inglés. Miles de ideas para acertar. Este febreiro celebra a túa identidade galega participando no concurso de microrelatos.gal e a Real Academia Galega. Gaña premios cun texto de temática libre e un máximo de 200 palabras en galego. Aproveita este mes para registrar o teu dominio.gal. 2 anos por só 15 euros. Infórmate en www.dominio.gal. Ven a coñecer os boteiros de folións de Vilariño de Conso. Non perdas esta festa de interese turístico galego. Do 1 ao 14 de febreiro e o domingo 11, compra a tua entrada para a 29ª Festa do Cabrito. Este ano, o Entroido en Vilariño de Conso. Cristina García, a tarde. Seguimos, son as 6:28. Bueno, xa escoitaron todo o traballo que hai detrás do traxe de cigarróns. Logo estarán connosco algúns dos que o visten, dos que visten este traxe tan laborioso. Pero antes imos coñecer a que foi a que é a pregoeira deste Entroido 2018. Mercedes Astorga, moi boas, Mercedes. Hola, boas tardes. Unha muller de Verín. De toda a vida. Carnavaleira. Sí. Sí. Bueno, carnavaleiras aquí hai varias. Sí, non? sí. Pero que hai que facer para ter os méritos para ser a pregoeira deste ano? Ou a pregoeira do Entroido? Bueno, pois supoño que me tocou a min como lle pudo tocar a calqueira desas outras que hai anos comentas. para todas. Sí, pero bueno, a min pedíronmo e me pareceu, vamos, un honor e non iba a rechazar esta cousa tan maravillosa. Foi o pregón o principio do Entroido, non? Que día foi? Sí, foi o domingo de Corredoiro, ao mediodía. E que contaches? Porque claro, mándanche facelo pregón dunha festa tan especial para ti, na túa vila. Que decides facer? Pois bueno, como era un cambio dos outros anos, era un cambio que non iba a vir xente de fora, que iba a facer alguén daqui, me parecía que un pregón típico de crítica que sole ser e tal, que non me apetecía eso, apetecíame máis ensalzar a nosa festa, os nosos días e tamén un recordo para a xente carnavaleira de sempre. Me parecía unha forma bonita de empezar a facer os pregos a xente daqui de Verín. Claro, porque isto empezou agora, o de que saxades a xente daqui de Verín? Bueno, en algún momento sí que algunha persona daqui xa o dera, pero bueno, nestes últimos anos pues, sempre viñan famosos da TVG e bueno, pois este ano decidiron cambiar e isto foi o que pasou. O que si houbo sempre, se non me equivoco, é Raíña do Entroido, non? Sí, estas Elena. Cousas. Pero que sempre é a mesma persona. Sí, sempre é Elena, sí. Elena ten ese mérito, con ela empezou pois unha festa o día de Xoves de Comadres e por respeto e todo isto, pois é un cargo vitalicio. Exactamente. Isto sempre será ela. Bueno, Mercedes, contanos un poquinho a túa historia co Entroido. Como se eres daqui, pois supoño que é de sempre, non? Pois sí, mira, nacín a poucos metros daqui da praza. Entonces, claro, vivino dende que nacín, o sea, o ruido das chocas, a fariña, as máscaras, os petardos que cando eres pequena te asustan tanto, pois aquí corría na plaza e pois a miña avoa me disfrazaba, me puña un pañuelo, me pintaban os coloretes e me sacaba aquí a bailar. Entonces, pois isto é parte da miña vida. Claro. E últimamente como vives ti o Entroido? Pois mira, sempre o vivimos intensamente os daqui e é unha cousa que xa empezas unhos meses antes con esa inquietude e xa empezas a elaborar os disfraces, a reunirte, pasas moitas risas, a veces incluso se pasa mellor no pre-Entroido, nestas reunións, nestas preparación. E pois sempre con moita emoción e con ganas de que chegue o día. Este ano, por exemplo, xa houve unhas cantas datas importantes, non? Contanos como foi o que levamos de Entroido. Pois mira, empezamos o Xoves de Compadres, que hubo un ambiente estupendo, bastante xente na rúa, e salimos e foi unha noite de baile, de petardos, de risas, de disfraces, había moita xente disfrazada e estuvo moi ben, a verdad que estuvo moi ben. Despois xa pasamos o domingo de Corredoiro,
que xa saliron os cigarróns todos pola mañá e foi o día do pregón aquí ao mediodía, un día espléndido de sol. Como fuches vestida pro pregón, Mercedes? Pois moi cómoda. Pero non fuches con disfraz? Sí, bueno, unha chaqueta e un sombreiro así multicolor para darlle un pouco de colorido, pero moi cómoda, porque, bueno, tens que subir a un esteario e se encima levas algo moi aparatoso entre os nervios e o que levas posto, pois é un pouco máis complicado. E xa onte o xoves de comadres. E que tal foi onte? Pois, bueno, eu en concreto baixei desde arriba, desde o castelo, que se fixo a baixada como sempre, con Don Carnal, e foi moi bonito, cas antorchas. Chegamos a San Lázaro e había un bo ambiente, saliu a raíña, e pois viñamos á praza. A praza petada de xente, un pouco incómodo porque non podes entrar a tomar algo e está todo pois moi cheo de xente, pero bueno, estas cousas cando se fan multitudinarias é a parte negativa tamén, claro. E agora aínda queda moita festa. Queda moito, claro. Cantos disfraces che quedan aínda por poñer este moitos, ano? Un cada día. Claro. Un cada día. Oxe é o compadreo. Sí. Entonces hoxe hai que poñerse algo e salir por aí detrás do carro. Hoxe o compadreo, o sábado tamén facedes algo, non? O domingo do desfile. O domingo desfile. No desfile participas? Sí. Tedes comparsa? Este ano non temos comparsa. Vamos a ir así en plan individual, cunha amiga, pero vamos, que generalmente sí que temos comparsa. Claro. E o martes? O martes outra vez o desfile, ¿no? Que se repite, sí. E logo o mércores a descansar? O mércores a descansar. Aquí remata todo o mércores, verdade? Sí. Aquí non hai enterro da sardiña. Claro, non, aquí xa, como empezades tamén cedo e forte... Sí, xa van sendo horas de acabar. Claro, vai chegando o momento de descansar un pouco. Bueno, pois Mercedes, deixámoste porque sei que vas continuar, iraste preparar para este venres de compadreo. Sí. Así que, bueno, que o pasedes moi ben o que queda do Entroido. Pois moitas gracias. Que parece que ao final queda unha noite, bueno, agradable. Fría, pero agradable, sí. Ao menos non chove. Claro. Grazas, Mercedes. Moitas grazas. E parabéns por ese pregón. Bueno, hoxe tamén queremos falar de outro aspecto. Aquí saiu varias veces en conversa con diferentes convidados, que son as grandes aglomeracións que se dan en Verín, sobre todo no xoves de comadres, na noite que acabamos de pasar, esta pasada. Hai un tempo, o Centro de Información á Muller de Verín decidiu poñer en marcha unha campaña para evitar as enfermidades de transmisión sexual, o contagio destas enfermidades, e tamén os abusos ás mulleres, que por desgraza é algo que estamos vendo en moitas festas nas que hai demasiada xente, nas que hai moitas aglomeracións de xente, que hai persoas que aproveitan para abusar de mulleres, non? Bueno, no caso de España hai o tema paradigmático dos Sanfermíns, nos que se denunciaron varios casos así. Home, aquí en Verín, por lo menos a mí non me consta que se denunciara nada, pero nunca está de máis previr, non? Que sucedan estas cousas. Hoxe nos acompaña Lorena Álvarez, que é a directora do CIM de Verín. Moi boas. Hola, boas tardes. A verdade é que a mí me encantan as pegatinas que fixestes, pois concienciando tanto do tema das enfermidades de transmisión sexual como dos abusos ás mulleres, non? Sí. Por exemplo, a da formiga de laza esta encántame. É a que máis trascendeu, sí. Esta pegatina di que unha formiga de laza sexa o único bicho que che pique no Entroido. É unha mensaxe directa, enfocada máis ben á xuventude. Sabíamos que iba a resultar graciosa. E, bueno, a verdade é que a que máis trascendeu e onte se nos casi remataron as 2000 pegatinas que tiñamos de concienciación. Claro, esta, por exemplo, da STS di levas o Entroido no sangue, non leves nada máis, protéxete da STS. Levamos o Entroido, non hai que levar ningún outro recordo no sangue destas festas que ás veces está moi ben olvidarte de todo nas festas, pero ás veces eses desfases que como lles coñecemos poden ter consecuencias tremendas, non? Por que decidides no CIM iniciar esta campaña? Bueno, pois nos tiñamos dous temas encima da mesa pendentes. Por un lado, detectamos a presencia de este tipo de enfermedade de transmisión sexual e unha falta de coñecemento por parte da xuventude, sobre todo das mozas, que falta unha concienciación de ter esa iniciativa en canto a prevención, e logo tamén os comportamentos sexistas. E non queríamos esperar a que acontecese nada grave, senón lanzar unha mensaxe de
unión de toda a comarca de que aquí non queremos ese tipo de comportamentos. Pero houve así casos concretos que se coñeceran? Non exactamente, é dicir, todas vemos cousiñas que non gustan, sobre todo na última fase da festa, pero bueno, hai que destacar tamén a parte positiva, é que onte eu quedeime cunha imaxe moi bonita de esperando a raíña do Entroido, ver a xuventude coas pegatinas e concienciadas realmente de que eso non pode ser. Bueno, polo menos as pegatinas deron que falar esta noite, non? A xente andaba con elas, pero a campaña continúa no resto do Entroido. Sí, a verdade é que foi unha campaña que nos lanzamos dun xeito moi humilde, non esperábamos tantísima repercusión, sobre todo lanzamos a campaña nas redes sociais porque sabemos que a xuventude anda moito nas redes, temos un apartado na nosa página web na que explicamos todo tipo de contidos, de repente 35.000 persoas interactuaron con estas pegatinas. A verdade é que estamos sorprendidísimas e moi contentas. Claro, bueno, sobre todo esta parte positiva pois dun problema que imos modernizándonos en moitas cousas, Lorena, pero hai outras que non se sabe por qué, ou parece que retrocedemos ou que non avanzamos. Sí, hai unha cousiña que temos clara, é que a xuventude, os mozos e mozas non lle gusta que lle digamos ou que lle proibamos o que teñen que facer. Entonces, a sexualidade non ten que ser un tema tabú, igual que o tema dos comportamentos sexistas. Por tanto, nós temos que informar e temos que educar. Claro. Bueno, se a xente dixeches que tiveran moito éxito, pero se a xente ten ganas de conseguir as pegatinas, de informarse un poquinho máis sobre esta campaña, como teñen que facer? Pois mira, temos o noso centro de información a muller na Rúa Cancelo número 1, que poden vir, e despois tamén na tenda do Entroido, aínda quedarán algunhas pegatinas. Sí, bueno, e senón en redes sociais tamén estades compartindo mensaxes, non? Sí. O que sí me gustaría agradecer moitísimo foi a colaboración de Cruz Vermella, de que xusto aquí ao ladiño teñen un cartel tamén, onde estamos nós. Tiñamos preservativos disponibles por si mozos e mozas querían solicitalos, estiveron toda a noite pendentes desta causa. Entón, darlles a noraboa por tantísimo traballo. Claro. Pois Lorena, moitísimas grazas a ti tamén por contarnos. A verdade é que sempre nunca están de máis, non? Todas estas campañas. Imos conectar de novo con Vituco. Isto supoño que hoxe venres de compadreo, moita xente ten xa o seu disfraz, pero por se alguén quere buscar algo de última hora, vai nos dar unhas cantas ideas. Hola de novo, Vituco. Hola, Cris, pois aquí estou na tenda Toy Planet, estou con Bego e con Fátima. Boas tardes as dúas, que tal? Hola, buenas tardes. Mira, nesta época que botamos por fora, non? Véndese moito disfraz. Sí, a verdade que sí que se vende disfraz. Sí. Disfraz, complementos, de todo. En que época, en que momento empeza a venderse pois máis disfraz? Cando empeza a xente a animarse co tema dos disfraces? Bueno, sobre 3 semanas antes de Carnaval, eso así, máis ou menos. Cando empeza máis la gente a preguntar máis polos disfraces. Este ano cal é así o disfraz, non sei, cal vedes que é o que máis sae? En los infantiles, la Ladybug, o los de héroes, como los Batman, o Spiderman, o estos así. O sea, clásicos, ¿no? De toda la vida. Sí, los clásicos es de toda la vida, en plan infantil sí, son los que más salida tienen. Y después también los de peluche, abrigosos, así para los críos. Claro, que en esta época do ano un disfraz ben abrigoso, pues mira, casi convén, non? Exactamente, sobre todo cuando ven así chuvia, frío. Claro. Más bien cuando hay más frío, a xente quede máis un disfraz de abrigo. Mira, amigo, decíame Fátima agora que pues eso, nos últimos 15 días tal, pero hai moita xente que deixa para o último día, que entra pola porta dicindo, teño que conseguir un disfraz agora mesmo. Sí, tamén, o que así igual 2 días antes de acabar o carnaval ou así, pues ven a xente a buscar disfraces. Canto tempo levades vos aquí coa tenda? 10 anos. 10 anos? Carais. En 10 anos que houve moitos cambios na maneira da xente depois eso, co tema dos disfraces de buscar ou realmente hai casi un estándar que se mantén ano tras ano? Cambia, sí. Hai anos que había máis pandillas, ahora se ofrecendo un poquinho, pero bueno.
máis ou menos. Vai a xente... Mira, e vos, cal é o disfraz máis barato que pode conseguir aquí? Se eu chego e digo, estou aí un pouco xusto de diñeiro, canto... Que é o mínimo que preciso para poder seguir disfrazado de aquí da tenda? Bueno, tenemos disfraces desde 9,99, la malla de Allen valía 9,99, después tienes disfraces de 12 o de 13, 14, hasta los precios más elevados según... O máis caro, cal sería? Pues el unicornio aquel que te enseñé antes de hombre. Un unicornio de home. Sí. E vendedes moitos unicornios de home? Pues bueno, lamentablemente no. De chicas sí, vendéronse. Sí. Os que viñeron este ano vendéronse todos. As mulleres que son máis a hora de disfrazarse son como máis detallistas que os homes, notades iso ou tanto ten? Tanto dá, os homes tamén son moi detallistas. Sí. A peluca, o zapato, así complementos, maquillaje, son bastante detallistas. Mira, e vos disfrazadesvos? Bueno, yo no soy muy animada a disfrazarme, la verdad. O sea, este é o tema de na casa do Ferreiro coitelo de pau, ¿no? Sí, casi siempre, sí. E Bego tamén? Bueno, a veces animámonos, sí. Nos disfrazamos. O máis bonito será disfrazarnos. Disfrazarnos e se siente que tamén motivámosla. Claro. Que, pues mira, pues na época están disfrazadas. É o que lle gusta a xente. Entrar e que te ves tamén disfrazada a ti. Mira, e o resto do ano fundamentalmente dedicados ao xoguete. Xoguete tamén temos aí tamén disfraces tamén. Sí. O sea, como disfraces de héroes, de princesas, así, esos temos todo o ano. A cumpleaños mismo, hai xente que me de xoguete, pois quere un disfraz para un cumpleaños. Entonces sí, temos aí uns disfraces de panenos, panenas. Estos días que moitas horas de traballo. No, normalmente pues nos basamos en nuestro horario, pues no quita que tengas que estar media hora más o media hora menos, pero normalmente es un horario habitual. Lo único sí, ampliamos la apertura de la tienda los sábados por la tarde, que normalmente está cerrada. Es el único. Pois moitísimas grazas ás dúas por falar para nós. Venga, a ti. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Nada, Cristina, pois nada, continuades vos por aí a ver a quen máis topamos por aquí. Grazas, Vituco. Bueno, pois non temos tempo de moito máis percorrido por Verín, temos xa preparados os seguintes convidados, pero antes facemos unha pausa que temos pendente. A tarde. O sole mía. Paco, aparca a góndola esa é da bañeira que perdemos o voo a Venecia. Xa vou, Sole. Celebra o Día dos Namorados como se merece co cupón especial de San Valentín da 11. Entra en cuponespecial.es e prepárate para gañar unha viaxe a Venecia e centos de agasallos directos. E lembra que, co teu cupón, 55 premios de 35.000 euros agardan por ti. Cupón especial de San Valentín da 11. Como che toque, vas quedar tocado. O bo sempre volve. Queremos que volva a sentir toda a ilusión de gozar unhas vacacións como as de antes. Por iso en Viaxes o Corte Inglés presentamos o noso novo catálogo Viaxeiros máis 60 anos, con viaxes pensadas para persoas como a ti, con atractivos destinos e o mellor prezo garantido. Porque che queda moito por descubrir, tamén temos o folleto Club de Vacacións, con experiencias únicas e inesquecibles. En Viaxes o Corte Inglés somos a xencia acreditada para a venda do inserso. Viaxes o Corte Inglés, expertos en viaxeiros máis 60 anos. Vive o Entroido de Cobres en Vilaboa do Morrazo, unha festa ancestral de gran valor cultural e de ocio, cos tradicionais trases, pasarrúas e actividades de lecer. Do 10 ao 13 de febreiro, vive a experiencia do Entroido de Cobres en Vilaboa. Os venres, ás 9 da noite, Alfonso Pardo percorre Galicia con Convivir Deportivo. Federacións, clubes, deportistas, dirixentes e afeccionados teñen a palabra. Convivir Deportivo, a parromeira deportiva da Radio Galega, os venres, ás 9 da noite, con Alfonso Pardo. A tarde, Radio Galega.
15 últimos minutos deste programa especial dende Verín, logo a partir das 7 continúa a tarde ata as 8 con Pepe Carreira e outros temas xa de toda Galicia. Pero claro, estivemos falando de moitas cousas do entroido daqui, estivemos falando mesmo de como se fan, como se elaboran os traxes de cigarrón, pero faltábanos falar con eles, protagonistas deste entroido tan famoso, os propios cigarróns. Juan Carlos Castro é presidente da Asociación de Cigarróns de Verín. Moi boas tardes, Juan Carlos. Que ves acompañado de 3 membros da directiva, sí, que tamén son cigarróns, que son Carlos Cabido, moi boas, Cabido. Tardes. Modesto Meno, moi boas, Modesto. Boas tardes. E Javier Castro. Boas tardes. Boas tardes os 3 vides coa... Isto da gabardina típica do Venres de Compadreo, sí, non? Sí, isto ten moitos anos de experiencia, xa. A que se debe do gabardina? Explica, eu teño visto fotos do Venres de Compadreo e a xente con gabardina. Pois digamos que é o traxe oficial de compadres, ¿sí? Vale? Quedou instaurado esta gabardina tan fantástica, porque é máis dunha película de Humphrey Bogart que outra cousa. Sí, sí, sí. Pero bueno, quedou instaurado como un traxe oficial para compadres. Sí, señor. Sí, Modesto. Sí. É cómodo, ademais, non? É cómodo, quito o frío. Eu teño a miña trae por dentro piel. Mira, trae aí borreguillo, claro. Mira que listo. Porque aquí temos bastante fresco, neste estudio da tarde. Aquí fai bastante fresco. Como non nos movemos, compre agora cando den as 7 empezar a movernos un pouquiño. Bueno, contademe, os 4 sodes cigarróns, membros da asociación. Cigarróns de toda a vida, dende pequenos? Hai de todo. Hai quen leva 10 anos e quen leva 20, pero hai quen leva 40, Modesto. Modesto, por exemplo, é máis veterano? Sí, señora. Cantos anos de cigarrón? De cigarrón? Sí, non che pregunto os teus, digo de cigarrón. No, eu vamos a ver, de cigarrón desde os 18 anos salín algunha vez, pero daquelas non había os traxes que hai hoxe, había que pedir os prestados e... Depois, sí, depois co tempo acabei facendo un traxe e xa levo, non sei, 20 e pico anos tendo traxe salindo. Dura 20 e pico anos o traxe? Porque hoxe estivemos comprobando que é unha gran inversión o traxe e que non permite que cambiedes moito de talla, senón hai que cambiar de traxe tamén. No, 20 anos non dure. Non si dura. Sale todos os entroidos, non. Eu xa cambiei de pantalón e de chaquete. Claro. Non suelen durar. O que suele durar é a careta ou tal, pero... e as choques, o látigo, pero o resto non, as faixas telas que cambiar cada ano a pouco. Sí, os traxes non duran moito. Claro. No teu caso, Javier, cigarrón, como empezou todo? Como empezou? Pois de pequeno correndo Dios. Eu non salín de pequeno corría diante deles. Diante deles, sí. E depois xa de maior fixen o traxe. Desde entonces xa non o volvín quitar. Claro. Desde entonces xa todos os entroidos así. Eu non levo moitos anos, eu levarei sobre 13 anos. Non levo moito. O primeiro corrinos. Claro. Por exemplo, ti, Cabido, canto tempo levas de cigarro? Eu fixero de pequeniño, pero bueno, 1 ano ou 2, e depois como dice Javier tamén, correndo desde sempre, agora levo 6 ou 7, volvino a facer de novo. Pas que, bueno, ao final o que dice Javier, correndo ou non correndo é un sentimento aquí na vila, o cigarrón, o ir detrás, o polo, e representar ben esta comarca. E Juan Carlos, o presidente da asociación, sí. Ti canto tempo levas? Pois levarei 13 anos tamén. Desde o ano 2007 temos as primeiras fotos vestidos de cigarrón, pero que levamos moitos anos detrás vivindo este entorno. Claro, independentemente de que non vos vestirades, pois tamén formabades parte de todo. Digamos que estamos recollendo unha herencia que nos deixaron con Modesto e outros cigarróns anteriores que fixeron unha labor encomiable para chegar hasta aquí. Isto non naceu en 2 días, son 20 e pico anos de trayectoria, entonces chegamos a un momento que podes ver 400 cigarros xuntos, que é un lujo para desde nós logo. E para todo o que veña a disfrutar. Tantos hai aquí en Verín, sí? Bueno, posiblemente máis. Si hai máis. Sí? Sí, este domingo pasado falaban de que andaríamos cerca dos 500. Eu nunca vin tantos. Traxes aquí en Verín hai bastantes máis. O que pasa que é difícil tamén que salga todo o mundo. Para que vexas, en 30 e pico anos acordome unha foto no ano 82 ou 83 que ainda estarías ti tamén, me imagino, Modesto, con Juan e con máis xente, e que podían ser 20 e pico, como moito. Fíxate en 30 e pico anos o aumento que hubo, e o que dicía Modesto, antaño tiñan os que encargar os traxes en Castro. De feito, o primer desfile que era o de chamarlle... O do 67.
Esa había 2 cigarros. Sí, 2 cigarros. Só había 2 cigarros. Fai 51 anos. Carai, sí. Como medrou a cousa, desde logo. Todo supoño, porque estivemos falando antes do programa de cada ano do Entroido, deste ano en concreto, mañá é o bautizo do cigarrón, supoño que todos tivestes o vosso bautizo. Non. Antes non se facía? É que ten 10 anos como moito, non? Sí, 10 anos debe ter. Sí. Antaño non se facía. Este ano temos unha clase bastante amplia. A ver, contádenos que cantos debutan. Este ano temos 8 rapaces. O ano pasado tiñamos solo 2, pero este ano temos 8. 8 e xa deixamos algún para o que ven. E de que idades? Oscilan, o máis pequeno creo que ten 7, 4, máis pequeno 4, de 4 a 8. Depois son 7, 8 anos. Sí, casi todos 7 a 8. E tamén algún ano ver algún adulto, non? Ou todos empezan xa a estas alturas de pequeniños? Adultos. Houve unha vez, sí. Houve unha vez, sí, houve unha rapaza, creo que era, unha persona, unha muller adulta. E como se fai a ceremonia do bautizo? Quen se encarga? Todos. Encargámonos entre a asociación, claro. A ver, na ceremonia que facemos é vestir ao cigarrón en directo. Bueno, semi-vestilo, evidentemente, non o vamos ter desnudo ali. Xa, claro. Acabamos de vestirlo no escenario, ensinamos, explicámoslle tamén como se pon o traxe en sí, como se poñen as faixas, como se pon todo, non? A careta, como se leva o látigo. Despois faixelle unha especie de pregón, un bautismo, por así decirlo, que será este señor o que o de este ano. Modesto. Modesto. E depois xa facemos un pequeno homenaje na Plaza do Cigarrón a estatua do cigarrón, en honor aos cigarrós que xa non están con nós. Claro. Fan os cigarros ese día, fan o primeiro desfile, por así decirlo, cos cigarros novos. E como andamos de cigarronas en Verín? Hai moitas. Ai. Sí. Isto non é exclusivo, Claro. O que pasa é que cando ides todos vestidos non se nota moito, non? Hai que fixarse. Na forma de correr, Na forma de correr, sí. Sí, bueno, depende, hai algúns que se notan menos que outros. O importante, da igual que sea home que sea muller. Sí, claro. O importante é levar o traxe ben, saberlo levar, ter o sentimento do traxe. Iso é o máis importante. Vouche contar unha anécdota. Na miña familia, a primeira salir de cigarrón foi a miña irmá con 15 anos. Vale? E nos tardamos hasta os 40 e pico anos en salir. Co cual quere decir que as mulleres son precursoras tamén de todas as novas modalidades que van crecendo. Claro. Vale? Están aí. Que ben que, bueno, vese que houve un traballo nos últimos anos moi grande para conservar e aumentar a presenza dos cigarróns en Verín, pero que isto vai a máis. Sobre todo cos obradoiros que se fixeron para o traxe, estilizarse, logo tamén con pautas de conducta. A asociación que naceu no ano 97, fundada por Alberto Prieto, se non me confundo, non? Sí. Que desde aquela fixeron un gran labor, sobre todo para que a xente conocera ben como era o traxe, como vestilo. Entonces, queiras que non, eso todo vaise adiante con novas tecnoloxías e con todo o que estamos facendo hoxe en día, pues, para que a xente teña máis poder ter a sorte de poderlo facer. Claro. Hai que ter en conta tamén que hasta hai cousa de 25, 30 anos casi non había quen soupera facer o traxe. Efectivamente. Gracias ao Concello cando empezou a facer o obradoiro do cigarrón, e a asociación cando se creou hai 20 anos, foi cando todo empezou a medrar. Claro, ahora estánse facendo ano mínimo 22, 25 traxes, creo que son. Sí. Claro. Iso falamos antes con Geni, que é unha das persoas que elaboran e que imparten os cursos, non? Bueno, entón vos xa saístes vestidos de cigarróns. Onte saístes, por exemplo? Xoves de comadres? Non, levamos salindo xa desde que día? do San Antón. Xa levades. Pero con que frecuencia? Todos os sábados e domingos. Tamén, sí. Eu, por exemplo, este ano subín á capilla con 2 colegas máis. Sí. E que vos queda? Cando os volves a ir o Vamos cigarros? A ver, queda o desfile o domingo, esperemos que non choiva. Esperemos. E despois, por exemplo, vamos a ver mañá tamén. E despois, claro, logo entre semana o luns tamén haberá cigarros, o martes que é despedida. Claro. Yo a mellor hoxe tamén sale algún. Bueno, igual tamén vemos algún. Claro. Non hai unha regla, non está prohibido sair, non? Os que queiran facelo poden. Unha vez que por do San Antón o que queira salir cando que, por lo menos é o contrario, a partir do 17 de xaneiro o cigarrón antiguamente, a pesar de que había moi pouquiños, víanse todos os días.
Vale. Bueno, pois moitísimas grazas aos 4, parabéns por este traballo, dá gusto, non? E ademais é unha cousa moi vistosa, para os que vimos sobre todo de fora, ver os cigarróns en acción é espectacular. Grazas aos 4, deixamos vos que sigades gozando deste venres de compadreo. Gracias a vos. Gracias. E agora imos conectar de novo xa brevemente co noso compañeiro Vituco, porque hai unha historia. Antes de rematar o programa, creo que non se me escoita, algo fixestes aí. Escoitaseme? Non. Algo pasou? Espera, falo por outro, falo por aquí. O noso compañeiro Vituco está cunha última convidada porque queríamos facer unha recomendación e un aviso, sobre todo. Estás aí, Vituco? Sin sonido. Vai ser mellor que subades. Veña, rapidiñamente que nos quedan un par de minutos. Subides ata aquí. O que pasa que non sei que micrófonos funcionan agora, A ver. Este ben, este tamén ben. Imos saudar, claro, isto era por axilizar un pouco máis, por iso ibas falar dende abaixo, pero bueno, agora entre 60 vou explicar que a nosa seguinte convidada é Bebes Gascón. Ela é responsable dunha canceira aquí en Verín. Hola, Bebes. Hola. Moi boas tardes. Queríamos facernos eco brevemente dunha noticia que houbo esta semana. Contanos. Pues nada, que nos llamaron de la Guardia Civil, que había una perrita que estaba en un estado muy malo en una pista y fuimos hasta allí y, bueno, pues tenía 2 tiros. Estaba, bueno, destrozada, la verdad. Y nada, la llevamos a la clínica veterinaria, pero nos dijeron que no era viable las heridas que tenía. Non se lle podía salvar la vida. Pero no. Que son bebes? Cans que ao mellor non serven para a caza, cans se desfacer deles ou pura crueldade? Hombre, crueldad ya es en sí misma. Todas, es en sí misma, claro. Sea por una razón o sea por otra, es crueldad, sí, total. Totalmente, claro. Ese modus operandi aquí es muy habitual, no es algo aislado. É habitual que atopedes esta situación? Sí. Hai mucho perro abandonado e mucho perro... Nesta ocasión tivestes que sacrificar o can, pero non se deu coa persona responsable? No, porque eso es muy difícil de conseguir. Ten en cuenta que aquí es un medio rural y la gente no se quiere enemistar con el amigo, el vecino, el primo. Claro, había que pillalos no momento no que pasa iso. Exactamente. Claro. Vos na vosa canceira, Bebes, cantos animais tedes? Cantos cans? Bueno, es que nosotros tenemos en el albergue X perros, ¿no? Tenemos a lo mejor pues unos 30 o así, pero es que en total entre perros y gatos tenemos siempre entre 80 y 100, porque usamos muchísimo las casas de acogida. Que son temporais, non? Xente claro. Que adopta temporalmente os animais. No los adopta, lo que hace es que nos ayuda a tenerlos en sus casas mientras no son adoptados. Entonces hacen una labor muy buena porque pues sí. Aparte de sacarlos de la calle, los meten en la vida social, humana, digámoslo así, los educan, los enseñan a pasear, etcétera. Entonces después cuando se van adoptados ya tienen mucho avanzado. Claro. En xeral, dades colocado eses animais? Hombre, en general sí, lo que pasa es que coges 2 y vienen 4. Claro. Eso es el problema. Claro. Pero bueno, salen mucho. De hecho, este año pasado estuve contando estos días y salieron 213 animales, que para esta zona es mucho. Sí. Bueno, Bebes, como se chama a vosa canceira? Por se a xente quere buscar nosotros información. Somos Proanimales Verín. Proanimales Verín, sí. É así como se chama a vosa asociación. Sí. Bueno, pois, grazas por contárnoslo. A verdade é que este foi un asunto que foi moi sonado nos últimos días, e xa que estábamos en Verín non queríamos deixar de comentalo, para que sexamos conscientes de ata onde pode chegar a crueldade ás veces cos animais. Sí, es cierto. Grazas, Bebes. Gracias a vosotros. Un placer. Moi boas tardes. Adiós. Bueno, e así imos ir despedindo xa este anaquiño da tarde dende Verín. Xa viron que deu tempo a ir coñecendo moitos aspectos que teñen que ver co entroido desta vila, pero tamén outras cousas que pagan a pena todo o ano. Son as 7. Última hora, Radio Galega. E antes de que continúe a tarde, imos coas noticias con Raquel López. Que tal? Boas. Junts per Cataluña rexistra en solitario a súa modificación da lei da presidencia.